como saben, tras o acordo plenario por unanimidade, no que se acordaba iniciar cada pleno ordinario agardando tantos minutos de silencio como persoas fosen asasinadas polo machismo desde o anterior pleno, se comunica que neste pleno deberán gardarse 2 minutos de silencio. As cifras oficiais de asasinatos machistas desde o pleno ordinario do 4 de marzo ao pleno do 8 de abril. Infórmase igualmente que no total do ano 2021, ata a data deste pleno, as cifras oficiais de asasinatos machistas, mulleres, fillos e fillas, é de 5 mulleres e unha filla menor no ano 2021, sendo este o primeiro asesinato dunha menor neste ano. Gardaremos 2 minutos de silencio por Maricruz, de apelidos non coñecidos, de 47 anos, asasinada en Madrid o día 8 de marzo de 2021, e a súa filla de 11 anos. Solicito a todos os presentes que nos poñamos en pé. Moitas grazas. Aproveito tamén para saudar as dúas compañeiras da corporación que se atopan en conexión telemática. Señora Martínez, señora Delson, moi bo día. O seguinte punto son a aprobación dos borradores das sesións plenarias ordinaria do 4 de febreiro, extraordinaria urxente do 24 de febreiro, extraordinaria do 3 de marzo, que xa teñen as que non constan alegacións polo que entendemos aprobadas. Asunto número 2. Asunto número 2, expediente 631-2019/203 MPX-19. Aprobar inicialmente o documento técnico denominado Modificación puntual do pexón no polígono POL 031 e no PE 029. Documento para aprobación inicial, marzo de 2021. Hai dúas enmendas presentadas ao dictame da Comisión Informativa. Unha primeira emenda da Consellería de Urbanismo, a número 806, e unha emenda do día de hoxe de Marea Atlántica tamén ao mesmo asunto, presentada esta mañá pouco antes do pleno. Moitas grazas. Terá a palabra en primeiro lugar neste punto o concelleiro delegado de Urbanismo, señor Díaz Villoslada. A continuación os grupos terán dúas quendas, a primeira de 5 minutos e a segunda de 3 minutos. Sí, diga, señora García. Sí, perdón, unha pequena cuestión de orde. Queríamos preguntar se o convenio está convintemente ratificado e asinado por todas as partes ou se non o está. No caso de non estar, pregaríamos que se retirara da orde do día para traelo con maior seguridade xurídica. Moitas grazas. A seguridade xurídica está garantida toda vez que neste punto constan todos os informes preceptivos e, polo tanto, non se vai retirar da orde do día. O señor Díaz Villoslada, o seu turno. Sí, grazas. Bo día a toda a corporación, bo día aos medios, bo día ao persoal que nos acompaña.
E bo día a todas as persoas que siguen este pleno do día de hoxe, no que creo que damos un paso clave, importantísimo, desde a perspectiva urbanística da cidade en todo o proceso de implantación da nova estación intermodal da Coruña, traendo a este pleno a proposta para aprobar inicialmente a modificación puntual do Plan Xeral de 2013 no polígono O30.1 e Plan Especial O29 sobre o documento técnico pechado polo Departamento de Planeamento Urbanístico con data de marzo de 2021. Dicía que un paso urbanístico clave despois de que no pasado pleno aprobáramos provisionalmente tamén outra modificación puntual do Plan Xeral no ámbito do POL O29 na Sardiñeira. Esta modificación puntual que afecta en esencia ao ámbito ferroviario da estación de San Cristóbal fora aprobada en fase de proxecto para sometelo a informe ambiental pola Xunta de Goberno Local con data 4 de decembro de 2020 e recibiu por parte da Xunta de Galicia, por parte da Dirección Xeral de Calidade Ambiental e Cambio Climático, o informe ambiental favorable con data 13 de abril de 2020, concluindo que non era preciso sometelo a trámite da avaliación ambiental estratégica ordinaria ou considerar que as previsións que contén non producen efectos significativos no medio ambiente. Solicitáronse e achéganse no expediente os informes sectoriais da Dirección Xeral de Ordenación do Territorio e do Urbanismo, da Dirección de Patrimonio Cultural, do Instituto de Estudios do Territorio, da Subdirección Xeral de Administración Industrial, da Dirección Xeral de Mobilidade, así como o importante e relevante informe por tratarse dun ámbito esencialmente ferroviario presentado por Adif con data 7 de febreiro de 2020, ao tempo que desde entre os meses de agosto de 2019 e outubro de 2020 se estaba traballando entre a Administración Xeral do Estado, a Xunta de Galicia e o Concello na formulación final do convenio que trata e que sustituiría os protocolos de 2009 que son os que incorporan as vixentes determinacións urbanísticas no Plan Xeral de 2013 que hoxe propoñemos a este pleno en fase inicial modificar conforme os termos dese convenio pechado entre as tres administracións que teñen competencias concurrentes neste ámbito de San Cristóbal para levar adiante a nova estación intermodal da Coruña. Como dicía, o documento técnico de aprobación inicial foi informado polo Departamento de Planeamento co correspondente informe técnico xurídico favorable con data 25 de marzo de 2021 e que supón a base desta proposta que hoxe presentamos e que hoxe debatimos para, confío, a súa aprobación e iniciar todo o expediente de cara á aprobación definitiva. Como sabemos, a modificación puntual ten como finalidade principal a de fixar as determinacións de planeamento que permiten a execución e desenvolvemento da nova área de intermodalidade na Coruña no ámbito de San Cristóbal, configurando un nodo de intercambio modal con outros medios de transportes de viaxeiros e conseguindo unha axeitada inserción na estructura urbana da cidade, conforme, por certo, as directrices de ordenación do territorio de Galicia aprobadas polo decreto 19/2011 do 10 de febreiro. Asemade, procúrase a mellor permeabilidade transversal da cidade no eiro da estación intermodal da Coruña-San Cristóbal, mellorando a conexión peonil, ciclista, sin desbotar, por suposta rodada, entre os barrios e procurando a conexión entre a estación de ferrocarril, a nova estación de autobuses e integrando unha rede de mobilidade máis sostível. Como consecuencia destes obxectivos, quedará sin efecto o protocolo, como decía, suscrito entre o Concello da Coruña e o Adif o 30 de xullo de 2009, que incorporou como anexo as determinacións urbanísticas que hoxe presentamos para modificación moi sustancial. Pero outras melloras que trata de conseguir esta modificación puntual do Plan Xeral serían as seguintes. En primeiro lugar, unha mellora tamén sustancial da cualidade urbana das avenidas que limitan os terreos ferroviarios, tanto a Avenida da Sardiñeira como a Avenida do Ferrocarril. En segundo lugar,
trátase de mellorar tamén a relación entre o edificio da estación e a praza de San Cristóbal, de forma que esta praza se converta, como xa temos apuntado en algunha ocasión, nun gran atrio urbano previo á estación intermodal. Deste xeito, ponse en valor o edificio da estación existente, que ten o nivel de catalogación que coñecemos, e mellorarase a súa relación peonil e a súa imaxe urbana. En terceiro lugar, trátase de conseguir unha axeitada conexión, como decía, peonil entre a Avenida Sardiñeira e a Avenida do Ferrocarril, solucionando os problemas que a topografía actual orixina. En cuarto lugar, trátase tamén de conseguir a integración plena entre o ferrocarril e os autobuses interurbanos e urbanos e as conexións peonís e de mobilidade alternativa co resto da cidade. En quinto lugar, trátase de establecer unha conexión axeitada co novo sistema xeralviario que aparece no ámbito do polígono O29 de modificación na parte da Sardiñeira que aprobamos provisionalmente no pleno do pasado mes de marzo. E, en último lugar, trátase, por suposto, de establecer os necesarios usos ferroviarios, tanto complementarios como asociados ao principal ferroviario, que se permiten na nova estación intermodal conforme as directrices da legislación do sector ferroviario de 2015. Por isto, e conforme os requerimentos do artigo 83 da Lei do Solo de Galicia, considéranse acreditadas todas as razóns de interés público urbanístico necesarias que motivan e xustifican esta modificación puntual do Plan Xeral. Pero, e quero estenderme algo máis nesta presentación, dado o alcance da modificación puntual, este documento técnico de modificación urbanística do Plan Xeral trata de satisfacer as seguintes necesidades que están a formular tanto a DIF como a Xunta de Galicia como o propio Concello para a implantación da estación intermodal. En primeiro lugar, como sabemos, trata de ter en conta as necesidades formuladas polo ADIF, alta velocidade, para a implantación do proxecto constructivo de remodelación da estación na parte ferroviaria, no que se desbota a súa execución como proxecto vialia, tal e como se definía naquel protocolo do 30 de xullo de 2009, incorporado ao Plan Xeral que agora imos modificar. En segundo lugar, tamén ten en conta a aprobación por parte do Consello da Xunta de Galicia na súa sesión do 11 de febreiro de 2021 do proxecto de terminal da estación de autobuses integrada na estación intermodal da Coruña. E, por suposto, dá cumprimento as disposicións contidas no convenio traballado entre, como decía, o Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana, a Xunta de Galicia, principalmente a Consellería de Infraestructuras, pero tamén a Consellería de Medio Ambiente e o Concello da Coruña, coa ADIF para o desenvolvemento desta nova área de intermodalidade de transporte de viaxeiros na Coruña, San Cristóbal e toda a súa contorna. Así, o proxecto de remodelación da estación de San Cristóbal aprobado pola DIF contén entre as súas previsións a rehabilitación da marquesina da actual estación como un gran vestíbulo que acollerá os usos de carácter terciario relacionados co ferroviario. A realización tamén dun elemento lineal de comunicación transversal entre as avenidas da Sardiñeira e o ferrocarril que conectará as chamadas estacións de buses ferroviaria e o aparcadoiro rotatorio das estacións. Tamén a execución dun novo edificio de embarque a continuación da marquesiña actual e a realización dunha serie de edificios e instalacións ferroviarias ocupando terreos inseridos actualmente no polígono O30.1 que hoxe tamén se modificaría. En segundo lugar, o proxecto da estación de autobuses aprobado pola Xunta de Galicia tampouco se xustaría sin esta modificación puntual as determinacións do Plan Xeral vixente por ocupar un espacio maior que o previsto polo planeamento, impedindo a semada implantación dos usos terciarios contemplados no propio protocolo xeral incorporado ao Plan Xeral que hoxe tamén modificaríamos. Ao tratarse do proxecto aprobado polo Consello da Xunta de Galicia dun proxecto que se está a implantar mediante o procedemento de urxencia establecido na Lei 3/2016 en materia de proxectos públicos de urxencia ou de excepcional interese, que, por certo, fora tamén informado favorablemente pola Comisión Superior de Urbanismo de Galicia do día 3 de febreiro de 2021, tense en conta para levar adiante esta modificación puntual. E, por outra parte, como tamén apuntei, o Concello da Coruña aprobou os proxectos para a remodelación e accesos
a través das avenidas da Sardiñeira, do Ferrocarril e da Ronda do Outeiro, en coordinación cos proxectos redactados polas anteriores administracións e en correlación coa modificación, como apuntei, puntual do Plan Xeral no ámbito, como digo, da Sardiñeira e da modificación que estamos iniciando conforme acordo que se tomou en pasada Xunta de Goberno local no ámbito da avenida Joaquín Planels no polígono O30.2. Como digo, e como figura perfectamente explicado e motivado no expediente que dá soporte a este proposta de acordo, a modificación puntual cínguese o ámbito do polígono O30.1 e Plan Especial O29 de San Cristóbal, delimitados no Plan Xeral vixente, cunha superficie total de 173.029,18 metros cadrados, que se transforman, primeiro, en un ámbito de planeamento de sistema xeral ferroviario que daría lugar a un novo Plan Especial O29 Estación de San Cristóbal. En segundo lugar, a unha acción de viario do sistema VG10 San Cristóbal, na que se implantará a futura estación de autobuses da Xunta de Galicia en virtude da Lei 3/2016. En terceiro lugar, outras tres accións de viario en sistema xeral e local, VG11, VL09 e VL10, e o resto dos ámbitos inicialmente previstos quedarían fora das accións ao considerarse que están convenientemente urbanizados, todos eles clasificados como solo urbano consolidado. No ámbito do Plan Especial O29, da parte estrictamente ferroviario da estación de San Cristóbal, afecta ou comprende unha superficie de 100.278,22 metros cuadrados. E aquí a DIF está a propoñer a remodelación, como decía, da estación de ferrocarril existente para adaptarse ás necesidades de chegada do tren de alta velocidade a Coruña, reducindo sustancialmente, moi sustancialmente, como teremos ocasión de explicar, as previsións de usos terciarios vencellados á actividade ferroviaria. A modificación puntual permite a realización directa no ámbito das obras necesarias por parte do ADIF para o desenvolvemento da actividade ferroviaria principal, requerindo a aprobación dun plan especial de infraestructuras e de dotacións, únicamente para a implantación no ámbito dos servicios de carácter industrial, comercial e de servicios cuxa localización estea justificada pola súa realización complementaria co uso ferroviario principal. Até un 50% da edificabilidade existente actualmente de uso e a maiores con 5.100 metros cuadrados de usos asociados de carácter lucrativo. Todo isto de conformidade, por suposto, coas previsións contidas para os complexos inmobiliarios previstos tanto na lei, no texto refundido da Lei do Solo de carácter estatal de 2015 como na propia Lei dos Servicios Ferroviarios. A acción de viario do sistema xeral VG10 de San Cristóbal comprende 22.985,12 metros cuadrados de superficie no que se prevé precisamente a construción da futura estación de autobuses por parte da Xunta de Galicia, nos termos do convenio acordado entre as tres administracións e nas condicións reguladas na normativa urbanística que acompaña a esta modificación. Este ámbito contará, así, con unha doble cualificación urbanística de solo, viaria a nivel da Avenida da Sardiñeira e ferroviaria a nivel da plataforma de vías. Neste ámbito, no subsolo, construirase tamén un aparcadoiro rotatorio que dé a servicio ao complexo intermodal, permitindo, asimismo, a reserva de 70 prazas de aparcadoiro destinadas a residentes. E, en este sentido, creo que compre, nesta fase inicial de presentación deste expediente, facer unha breve referencia a que, sendo o mismo o ámbito, a superficie afectada en relación co Plan Xeral de 2013, é dicir, 173.029,18 metros cuadrados, si no Plan Xeral, con motivo do protocolo de 2009 que se deixaría sin efecto, había unha previsión de aproveitamento residencial de 20.161,90 metros cuadrados, a previsión de residencial nesta modificación actual é de 0 metros cuadrados. Se había unha previsión de aproveitamento terciario de 50.198,10 metros cuadrados no Plan Xeral vixente derivado daquel protocolo de 2009 do proxecto Vialia, a previsión actual sería de 5.100 metros cuadrados. A disminución das superficies destinadas polo Plan Xeral de 2013 a dotacións públicas de carácter xeral e local, como espacios libres, equipamentos e aparcadoiros, justifícase pola recategorización do solo de ámbito de modificación puntual que de solo urbano non consolidado pasa a consolidado.
para o que a legislación urbanística, como sabemos, non exixe o cumprimento daqueles estándares urbanísticos. Este expediente, así relatado de forma sucinta, conta co nota de conformidade da Secretaría Xeral do Pleno con carácter previo á celebración da Comisión Informativa de Urbanismo deste pasado luns, na que se recomenda que, conforme as previsións do artigo 401.3 do Regulamento da Lei do Solo de Galicia, se incorpore o texto do convenio establecido entre a Administración Xeral do Estado, a Xunta de Galicia e o Concello ao expediente a efectos de información pública. E, en este sentido, na sesión desta informativa, como decía, deste pasado luns, este concelleiro proponía precisamente para consolidar a necesaria seguridade xurídica do expediente e poder incorporar a todo o proceso de información pública a maior información posible, incorporar precisamente o texto do convenio. Texto de convenio no que se introduceron nesa mesma mañá unha serie de correccións ou de observacións que enviara o administrador de infraestructuras a semana pasada de acordo coas indicacións da Administración Xeral do Estado por parte do Ministerio de Hacienda. Observacións que eran puramente, como tiven ocasión de comentar, de estilo e que non alteran en absoluto os compromisos, os dereitos, as obrigas das partes, ninguna das outras consideracións que consideramos relevantes a efectos da vixencia dese convenio. Insisto que o artigo 401.3 do Regulamento da Lei do Solo de Galicia establece que cando a negociación dun convenio coincida coa tramitación do procedemento da aprobación do instrumento de planeamento ou de xestión con que agarde relación directa, deberá incluirse o texto íntegro do convenio na documentación sometida a información pública propia do procedemento. Este é o caso, aínda que non estamos ante un convenio que se este negociando con particulares, sino ante un convenio de carácter administrativo que presenta cláusulas evidentemente exorbitantes e que, tendo en conta o carácter das concurrencias competentes no ámbito, ten que ter presentes os intereses de carácter xerais. Intereses de carácter xerais nos que hai que ter en conta, conforme a doutrina do Tribunal Constitucional, a prevalencia que establece o sector ferroviario neste tipo de proxectos que, como digo, afectan ao ámbito máis directamente ferroviario. Rematada a Comisión Informativa de Urbanismo, rematada esa comisión, a DIF comunica á Consellería de Urbanismo o informe favorable emitido a ese convenio por parte do Ministerio de Hacienda, comunica tamén os informes favorables do Ministerio de Política Territorial, introducindo unha serie tamén de observacións de corrección de sistemática que entendemos tampouco modifican en absoluto, sino que perfeccionan o contido, a sistemática e, basicamente, a técnica normativa do convenio conforme aos requerimentos da Lei 40/2015 do réxime xurídico do sector público. Por iso, este concelleiro presentou emenda a ese dictame da Comisión de Urbanismo deste pasado luns para que se recollera un mellor perfeccionamento do contido do documento, tendo en conta as autorizacións concedidas pola Administración Xeral do Estado á DIF para a sinatura deste convenio. E, en ese sentido, precisamente, esta emenda que se presenta é para que se teña en conta dentro do trámite de exposición pública non só o documento técnico da modificación puntual, sino o documento relativo ao convenio con esas últimas correccións que fai o Ministerio de Hacienda, pero, insisto, dentro da autorización xa concedida. Esta emenda de modificación que hoxe comento conta co necesario tamén informe técnico xurídico por parte dos Servicios de Xestión do Solo de Planeamento e conta coa necesaria nota de conformidade tamén da Secretaría Xeral do Pleno. En este sentido, insisto que hai que ter en conta que estamos ante convenios interadministrativos, non ante negociacións de convenios con particulares, que estamos ante competencias concurrentes, no que a competencia estatal en materia ferroviaria ten unha predominancia importante conforme a toda a doctrina do Tribunal Constitucional en relación coa aplicación da lei do sector ferroviario.
Este sería, resumidamente, todo o expediente que incorporamos e o acontecido en relación coa Comisión Informativa de Urbanismo este pasado luns. Insisto en que consideramos que un documento clave en materia urbanística para, por fin, levar adiante todo o proceso de implantación da nova área de intermodalidade na Coruña no ámbito de San Cristóbal, incorporando todos os elementos técnicos e xurídicos conforman un expediente que presenta a maior seguridade fronte a algunhas das apreciacións que, como tivemos ocasións de ver ao inicio destas sesións, se podan ter que apuntar. Máis nada e gracias. Moitas grazas. Iniciamos a quenda de debate dos grupos. Comeza a concelleira señora Faraldo, 5 minutos. Bo día, señora alcaldesa, membros da corporación, traballadores e traballadoras do Concello, prensa, veciñanza que nos sigue por streaming e veciñanza que está na tribuna de forma presencial. Saudar tamén afectuosamente neste momento aos traballadoras e traballadoras da planta de Nostián, aos membros da plataforma Modepen, a plataforma de defensa do tren e os afectados pola ampliación do UAC que están hoxe na praza reivindicando os seus dereitos. Bueno, temos claro que a intermodal non pode seguir retrasándose. E máis, vendo os pasos de plomo que se deron, como son, a pesar de que en novembro do 2017 as distintas partes, Xunta de Galicia, Concello de Coruña e a Administración de Infraestructuras Ferroviarias, ADIF, firman o documento de bases de acordo para a redacción do novo proxecto básico da futura terminal de autobuses da Estación Intermodal da Coruña, tal e como aparece na páxina 7 do convenio, a Xunta non inicia a licitación ata un ano despois, en novembro do 2018. É dicir, a Xunta tarda un ano en licitar o contrato. Isto é a mostra de que a Xunta de Galicia estivo mirando para outro lado, dormida nos laureles durante este proceso. Outro exemplo é que en xuño de 2019 a alcaldesa e o delegado do Goberno, Javier Losada, comprometen a inmediata licitación da parte ferroviaria da intermodal nun acto absolutamente propagandístico, vendo os resultados despois, pois a día de hoxe non houbo ningunha concreción con respecto a esta promesa, prácticamente 2 anos despois, amosando pois unha falta de compromiso coa intermodal, no que o único destacable en todo este tempo é probablemente o traballo urbanístico que se fixo no anterior mandato. Así que neste punto o único que cabe exixir é maior celeridade coa infraestructura que merece esta cidade. Pero a celeridade non é xustificación para pasar por alto as mínimas exixencias. Chegados a este punto, suliñar que a tramitación do convenio parécenos que cae en torpezas. Un convenio urxido desde a certa precipitación, que el mismo evidencia, e que non está feito, nos parece, coa rigurosidade que cabería de esperar. E poño uns breves exemplos. Otórgaselle a ADIF o 50% da edificabilidade construída prevista para a estación, o que supón 7.500 metros para usos ferroviarios complementarios que rematarán por ser comerciales, competindo co pequeno comercio do barrio que xa está nunha situación límite. Pero, máis importante, as repercusións económicas para o Concello non están o suficientemente claras. Con respecto aos custos, as obrigas das partes, na que lle corresponde ao Concello da Coruña, cláusula 8, apartado 3, di que será encargado de financiar as obras da Avenida da Sardiñeira ata o límite da propiedade con ADIF. Pero no seguinte punto, no 4, di que tamén financiará a urbanización da Sardiñeira que vuele sobre os terrenos de titularidade da ADIF. Isto é chamativo porque a Avenida da Sardiñeira supera este límite, estando retrancada, separada como uns 6 metros, entrando ambos puntos en contradición. Non se detecta en ningunha parte do convenio a obriga da ADIF de financiar toda a estrutura de marquesinas que iría na esplanada de chegada á estación da intermodal da Avenida do Ferrocarril. Estrutura de marquesinas que xa saliu publicitada en imaxes na prensa, que é imprescindible, ademais, para dotar de comodidade todo ese espazo. Sería indesexable que a ADIF pretendese eliminar esta intervención que lle dá calidade urbana que a cidade merece e que non aparece explicitada por ningún lado.
Por todo exposto, por estes puntos, parécenos que o convenio non foi traballado coa suficiente rigurosidade e, desde logo, a cuestión da edificabilidade lucrativa comercial salientable no convenio non nos parece que obedeza ao interés xeral ao que se debe. En calquera caso, a nosa proposta pasaría, pero xa vimos que foi rexeitada, porque con celeridade e maior eficiencia se lle deixe unha volta ao protocolo e se revisasen estas cuestións e outras traéndoas de novo ao Pleno. Como isto xa non é posible, nos replantexaremos o noso voto. Gracias. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Bo día aos membros da Corporación, ao persoal municipal que nos acompaña, as xornalistas e os xornalistas dos medios de comunicación que darán conta desta sesión e o público asistente e o que nos segue por streaming. Neste asunto da modificación do PEXOM, nos ámbitos onde vai estar situada a intermodal, durante a comisión informativa, desde o BNG, comentamos a extrañeza que nos producía votar unha modificación puntual que ten como obxectivo cumprir cun compromiso do Concello antes sequera sen saber se o ADIF estaba autorizado para asinar o dito convenio. Sinalábamos tamén algunhas cuestións relativas aos metros cadrados que se lle permite explotar a ADIF, 5.100 metros cadrados de complementarios lucrativos que se poden enaxenar e o 50% da superficie construída para usos complementarios regulados na lei do sector ferroviario. É certo que agora sí, onte o soubemos, o ADIF ten a autorización do Ministerio de Facenda para asinar o convenio, aínda que é evidente que aínda non se fixo. Mais tamén é certo que esta modificación puntual persegue outros dous obxectivos. Primeiro, adaptar o PEXOM ao proxecto construtivo da nova terminal de autobuses integrada na estación intermodal e aprobada polo Consello da Xunta de Galiza. E o segundo, adaptar o plan ao proxecto construtivo da remodelación da estación de San Cristovo por parte do ADIF. É que estas dúas infraestruturas están xa deseñadas e ocupan xa ámbitos que no plan xeral estaban inicialmente proxectados para outros usos. E fano, estas administracións, en base a unha serie de negociacións, moitas iniciadas no pasado mandato, que veñen, afortunadamente, dun diálogo entre administracións polas cales se renuncia, de facto, ao proxecto de 2009, mas tamén pola caída, polo seu propio peso, do modelo daquel momento. Polo tanto, non é o Concello da Coruña a única administración que dá pasos cara adiante para cumprir o convenio co ADIF antes da súa asinatura. Tanto a Xunta de Galiza como a propia Administración de Infraestructuras Ferroviarias xa o teñen feito. E o propio Concello da Coruña ten aprobado provisionalmente unha modificación do PEXOM tamén, en parte, en aplicación a este cambio de modelo cuxo convenio aínda non está asinado. No que ten a ver co contido da propia modificación puntual, en primeiro lugar, queremos recoñecer a mellora que supón fronte ao PEXOM de 2013 que recolle as determinacións daquel convenio de 2009. Ese convenio que tiña como obxectivo real construir un polígono residencial con 20.000 metros cadrados, que recollía usos terciarios arredor de 50.000 metros cadrados para usos terciarios e arredor de 10.000 metros cadrados para usos hoteleiros. E tamén, ao lado, unha estación intermodal. Un proxecto hiperdimensionado que pouco tiña que ver, parécenos desde o BNG, cun interese real de promover a intermodalidade e a mobilidade alternativa ao vehículo particular. Afortunadamente, a burbulla dese escenario desínflase. E logo de 4 anos de goberno do Partido Popular na Coruña, na Xunta e no Goberno Central, no que non se moveu ningún só papel da intermodal, no pasado mandato comeza a falarse dun outro modelo de estación intermodal máis axustado. Diálogos que acontecen non sen confronto de modelos e logo de moitas conversas entre administracións. Algunhas máis duras de levar que outras, e, para exemplo, o ADIF, que foi sacando algunhas cuestións polo camiño das que deu conta o propio concelleiro de Urbanismo en distintas comisións,
Na súa idea, na idea do Adif, absolutamente economicista da xestión das infraestructuras ferroviarias, en termos case puros de rendibilidade económica, sen ter en conta outros factores e parámetros de rendibilidade social, ambiental ou de cohesión territorial que tamén operan no ámbito da mobilidade. Mais, con todo, hoxe en día temos unha reformulación ben distinta. Elimínanse a totalidade de metros cadrados de usos residenciais, a totalidade dos 10.000 metros cadrados de hoteleiro e 45.000 de terciario. E mantéñense 5.100 metros cadrados en aplicación do convenio. E a nova ficha do Pexón recolle o uso dos 5.100 metros cadrados de complementario de carácter lucrativo e máis até un máximo de 50% da superficie de edificabilidade para usos industriais, comerciais e de servizos asociados ao ferroviario, o que se traduciría nuns 7.400 metros cadrados, segundo o que calcula Adif. E é o Adif quen exemplifica tamén os casos de Chamartín, de Valladolid ou de Madrid. Vou rematando. É o Adif quen exemplifica tamén os casos de Chamartín en Madrid, o caso de Valladolid ou o caso de Murcia, onde é certo que se lle recoñecen, nalgúns casos, máis do 50% de usos complementarios regulados na lei do sector ferroviario, pero no noso Pexón aparece de maneira moi pouco concreta a respecto dos usos que se admiten, cousa que non acontece nos outros plans urbanísticos. Hoxe teríamos que votar unha ficha do Pexón na que non se recollen que usos se admiten con concreción, que usos se admiten neses 7.400 metros cadrados e que usos se admiten neses 5.100 metros cadrados, cando, por exemplo, no caso de Murcia, sinálase exactamente que a superficie será para salas de servizo viaxeiro, vestíbulos, zonas de circulación e accesos, espazos para a explotación do complexo ferroviario e aquelas instalacións para ofrecer o mellor servizo ferroviario. Pero, insisto, no caso do noso Pexón, o que se trae a aprobación nesta sesión para ser exposto públicamente non se recollen exactamente eses usos. E a nós iso lévanos a demandar unha maior información de cara á aprobación provisional e tamén a abstérmonos. Explicarei máis polo miúdo na seguinte intervención os motivos. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Moi bo día a todos e a todas, membros da corporación, traballadores, traballadoras municipais, profesionais dos medios de comunicación e tamén os traballadores e traballadoras de Nostián que están fora recordándonos que levan 2 anos padecendo a exemplar xestión da esquerda útil. Levo casi me collo por sorpresa esta quenda de intervención, porque por un momento pensei que a sesión de mañá do pleno era para que falase o señor Villoslada e que a nós nos tocaba xa pola tarde. Alégrome de que compartamos solidariamente a sesión da mañá. A verdade é que é de traca, o deste expediente de traca. Eu pensei que o do señor Lajetuñas e as ordenanzas fiscais era insuperable, pero non. Se podía superar. Se podía superar. E isto que é a intermodal. Si xestionan así un proxecto como da intermodal, que é complexo, que é delicado, que vai implicar uns compromisos económicos enormes para esta administración e para outras e que vai ter un impacto enorme na cidade, para ben e para mal, como acontece con todas as infraestructuras desta escala, non quero pensar como tramitan vostedes os contratos menores. Convocan unha comisión para ditaminar e traer a pleno unha modificación do planeamento que aplica determinacións dun convenio que non está ratificado. Hora e media antes de que celebremos a comisión, nos fan chegar por correo electrónico, outro convenio. Convenio que deixa de ser marco para converterse nun convenio e que ten algunhas modificacións. Nin informes, nin modificación de informe proposta. Un correo electrónico. Temos que poñer sobre a mesa na propia comisión que non sabemos o que votamos. Que votamos? Un expediente máis un correo electrónico que modifica un expediente, acaban tendo que modificar o acordo verbalmente na propia comisión. Pensábamos que acababa aí, pero non.
é que onte pola tarde engaden un novo convenio, varios informes e unha segunda nota de conformidade autoemendándose menos de 24 horas antes de que votemos no pleno. Si chega a facer a Marea a metade do que fixo vostede, señor Villoslada, con este expediente, ademais do Cristo monumental que teríamos montado neste pleno, hoxe seríamos portada en todos os periódicos. O caso é que, se xa na comisión, con estes antecedentes, teñamos razóns por seguridade xurídica, pero tamén por un mínimo de calidade democrática, para pedir que o asunto se retirase da orde do día, se ratificase o convenio, sexa cal sexa, que non ten por que gustarnos a todos aquí, e se trouxese, como debe ser, o expediente, despois da autoemenda de onte, pois máis razóns temos. Pero nada, xa lles advertimos varias veces que un día van tropezar. É probable que non tropecen cun grupo desta corporación, porque até agora, nestes 2 anos, a pesar de todo, estamos amosando bastante responsabilidade. Claro, somos forzas políticas e ás veces pois, temos que ponderar a chapuza e o estropicio. Pero calquera día pois, tropezan cunha alegación ou tropezan cun contencioso e entón eses poucos días ou esas poucas semanas que gañaron con este atropelo pois se convirten en meses de demora ou en problemas de outro tipo. E a cuestión, outra vez, non sei cantas veces o preguntei, pero teño que volver a preguntalo, é por qué? Por qué? Cal é a necesidade de tramitar un expediente destas características así? Que gañamos? Que gaña este Concello con esta chapuza? Bueno, ocórrenseme 4 posibilidades. Unha é que, claro, se non se trae este asunto ao pleno, hoxe que facemos? Xogar a brisca. Porque é o único asunto do pleno, Os campións da xestión que gobernan mellor e máis rápido que todos os demais, outra vez un pleno sen asuntos. Porque como aí fora non hai urxencias, que estamos nun momento de estabilidade social, non hai unha crise económica, non estamos afectados por unha pandemia. Bueno, esta é a súa resposta, Esta é a súa resposta, queda nas actas, non é unha opinión. Hoxe só traen a este pleno este asunto, xestionado daquela maneira. Nin orzamento de 2021, 8 de abril é hoxe, 8 de abril, nin orzamento de 2021, nin a liquidación de 2020, nin presco, nin modificativos de crédito, nin nada. Nin sequera a famosa segunda quenda dos convenios para as entidades, que ia resolver todos os problemas derivados da primeira. Nada. Esa é a primeira posibilidade que había que apretar, porque senón este pleno era outro ridículo. A segunda é que, claro, como todos lemos a prensa e o BOE e a plataforma de contratación, sabemos o retraso monumental que leva a DIF nos seus compromisos coa intermodal. Que mellor que facer a parte que nos toca aquí, aprobar de medio lado o convenio e iniciar a modificación de planeamento e que a pelota quede no tellado de Adif. Que a culpa, como en tantos outros asuntos, sexa de outro. Tamén pode ser que se trate de aceptar ou de someterse a chantaxe da DIF, que todo o que pida a DIF aquí, con vostedes, vai a misa. E a cuarta posibilidade é que as outras 3 sexan todas certas ao mesmo tempo, que é a versión pola que me inclino. Pero que, ademais de ser unha chapuza, e de aí a nosa emenda, é que esta proposta é mala para a cidade. Claro, fan ben en compararse co acordo do 2009. Claro, cando un se compara cun disparate, o normal é que saia favorecido. E o de 2009, como sabemos agora coa perspectiva dunha década despois da gran recesión, era un disparate, efectivamente. E esta proposta, teño que dicilo, non é un disparate. Pero e se a comparamos coas bases do acordo que as 3 administracións estaban negociando en... Bueno, supoño que despois da introducción de Villoslada será elástico o tempo de intervención. Non supoña, señor Martínez, o tempo é o pactado na Comisión de Voceiros. Como sabe, xa lle dixen en reiteradas ocasións, o Goberno
Na súa quenda expositiva non ten límite de tempo, ben determinado pola Presidencia, Pero sí de chegamos, obxecto. non interrumpa, chegamos a un acordo na Comisión de Voceiros, así está na acta, e ninguén se retractou do mesmo. Supoño que a voceira do seu grupo lle explicaría que son 5 minutos na primeira quenda e 3 na segunda. A señora Beira recibiu 2 avisos, como fago sempre, uns 30 segundos e outro minuto, e vostede recibiu os mesmos avisos. Teñen que ceñirse os tempos, non é unha cuestión de flexibilidade, é unha cuestión consuetudinaria. Chegamos a un pacto na Comisión de Voceiros e hai que respetalo. Remate a súa primeira intervención, por favor. Sí, pois vou rematando. Claro, por que non se comparan coas bases do acordo de 2018, que se poden coñecer, basta con estudar o expediente, non? Porque este acordo é peor. Porque entre 2018 e hoxe se incrementan, a cambio de nada, e iso é máis grave, a edificabilidade que a DIF pode empregar na estación intermodal para usos terciarios, comerciais, que nada teñen que ver cunha estación intermodal, en sentido estricto. Porque non mintan e non enganen a ninguén. A infraestructura ferroviaria xa ten usos terciarios asociados. Estes son a maiores e son, digamos, 5.100 metros cadrados para usos netamente lucrativos, e a metade da edificabilidade que se materializa na estación, a metade, o 50%, máis do dobre Remate xa, do que señor estaba Martínez. previsto en Leva 3 minutos de 2018 máis. para usos non Señor ferroviarios. Martínez, rematou o seu Estou turno de rematando, palabra. sí. Señor Martínez, leva 3 minutos de máis. Rematou o seu turno de palabra. De verdad, son 5 máis 3. Eu non teño ningún problema na próxima Comisión de Voceiros en establecer máis tempo. Eu non teño presa. Podemos poñer 8 minutos, podemos poñer 10 minutos, o que vostedes queiran. Pero se chegamos a un acordo de 5 máis 3, o que hai é que respetar os acordos para que o resto de voceiros que teñen as súas intervencións adecuadas e axeitadas ao tempo pactado, pois non se vexan discriminados. Leva vostede 3 minutos de máis na primeira quenda. Por favor, respete tamén que a Presidencia ordene o debate conforme os acordos que chegamos na Comisión de Voceiros. Polo Partido Popular, señor Deus, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Bo días a todos os compañeros concelleiros e todos aqueles que nos siguen o desenrolo deste pleno. Se trae a este pleno como único asunto del orden del día la aprobación inicial de la modificación puntual del Plan General en los polígonos O31 y Plan Especial O29. No traen ni el fresco, lo más urgente probablemente con la que está cayendo ahí fuera. Han pasado ya 3 meses, los negocios cerrando, ustedes sin mover un dedo para aprobar las ayudas municipales de este año, cuando además tienen el presupuesto prorrogado. Esta es su brillante gestión, un asunto por los pelos, con informes llegando casi prácticamente el día antes del Pleno. Se trata de un expediente que, al igual que el tramitado en el Pleno del pasado 4 de marzo, en donde se aprobó la modificación puntual del polígono 29 a Sardiñeira, tiene que ver con la adecuación del planeamiento para desarrollar la nueva estación intermodal de A Coruña. En primer lugar, quiero transmitir al grupo que ostenta el Gobierno de esta ciudad que el Partido Popular es un partido comprometido con la ciudad. Y como usted dice muchas veces, señor Laje, espero que con convicción aspiramos a ser Gobierno de esta ciudad. Por lo tanto, nos gusta ser previsibles en nuestras decisiones, sin las grandes estridencias a las que otros grupos nos tienen acostumbrados. Pero ser previsible no significa estar a disposición de su Gobierno, señora Rey, cuando le fallen sus acuerdos de mandato con las fuerzas de izquierda. Me refiero a ese etéreo pacto a coruñesa, en cuyo balance podemos contar, sin duda, con grandes logros para esta ciudad. Entiéndaseme la ironía. Señora alcaldesa, si usted quiere que el diálogo sea la palabra que defina su mandato, esta ha de palparse por los ciudadanos y por los grupos de la oposición. Y perdóneme que se lo diga, lo que usted está practicando no es diálogo. Los asuntos que se aprueban en este pleno no son para alardear de su diálogo permanente, que al menos con este grupo usted no practica. Son más bien para presumir de un partido, el Partido Popular, en la oposición, que es un partido responsable. Nuestro camino está muy claro. Todo lo que sea bueno para la ciudad contará con nuestro apoyo. Somos una oposición constructiva. Lo que necesitamos es un gobierno, su gobierno, responsable y trabajador. ¿Usted se cree que a estas alturas de mandato y con la que está cayendo ahí fuera se puede traer en la parte resolutiva del Pleno un único asunto y a trompicones como este que nos ocupa? Usted está al frente de un gobierno que no encuentra su sitio. Ya ha hecho varias crisis de gobierno, ya ha recompuesto varias áreas quitándole competencias a sus concejales. Hasta se ha permitido el lujo de prescindir de su concejala de empleo en el peor momento.
Por favor, señora Rey, encuentre su camino. Menos propaganda y autobombo y más trabajo. Y se lo digo que el diálogo no lo percibimos. A la vista de las intervenciones de los otros grupos, sus socios de pacto tampoco lo perciben. El señor Villoslada se acordará que en una reunión mantenida el verano pasado, a petición suya, en la que se nos trasladó que aquellos temas importantes para la ciudad se consensuarían con nuestro grupo. Es verdad que fue el único momento de diálogo mantenido desde entonces. Por eso le vuelvo a decir que los asuntos del Pleno se aprueban porque tiene en el Partido Popular una oposición responsable que a la vista no se merece. Todo lo que tiene que ver con la intermodalidad y la puesta en marcha de nuestra estación intermodal creemos que es un asunto trascendental para el futuro de nuestra ciudad. Pero ya nos estamos acostumbrando a la forma de tramitar estos asuntos. Ni diálogo, ni negociación, ni posibilidad de acordar aspectos importantes de estos expedientes. Y ha vuelto a pasar con el asunto que traen a este Pleno. Nos presenta un expediente de modificación puntual a 5 días de una comisión de urbanismo. Se reciben a última hora modificaciones introducidas por el ADIF en el texto del convenio sin tiempo material para ser estudiadas, debiendo además pronunciarnos sobre ellas en la comisión de urbanismo. Comprenderán, esta no es la forma idónea. Miren, la estación intermodal acumula un notable retraso, un retraso de tal magnitud que hemos pasado hasta la cabeza en la gestión de la intermodalidad de las ciudades gallegas a ocupar el furgón de cola. Estamos viendo cómo ciudades como Vigo o Santiago ya disfrutan de su infraestructura y vemos con envidia cómo otras ciudades, Orense o Pontevedra, avanzan en sus proyectos. También hay que reconocer que la aportación del mandato de Marea Atlántica, señora Faldal, no sé de dónde ha sacado los datos, hoy se rasgan las vestiduras, influyó de una manera determinante en la paralización de esta y otras muchas infraestructuras imprescindibles para la ciudad. Paralización total y absoluta y confrontación con todas las administraciones. Saben perfectamente, igual que lo saben el resto de los ciudadanos, que si hoy la estación intermodal de La Coruña no está en obra, como el resto de las principales ciudades gallegas, es debido al retraso del Gobierno municipal de La Marea. Ustedes ya han agotado casi 2 años de su mandato y pocas prisas se han dado en enderezar esta situación. ¿Y saben por qué? Porque su gobierno amigo en Madrid les ha dado la espalda, los ningunea una y otra vez. El ministro Ábalos está más preocupado en acudir en horario nocturno a aeropuertos o a subvencionar aerolíneas en quiebra, 53 millones de euros, que bien nos vendría para algunas infraestructuras de nuestra ciudad. Siempre hemos considerado la intermodal como una infraestructura estratégica e importantísima para la ciudad. Somos conscientes de la necesidad de la tramitación de las modificaciones puntuales del Plan General para resolver los accesos viarios a la estación y la introducción de los ajustes precisos para configurar la actuación. Pero seguimos preocupados, muy preocupados con esta infraestructura, porque las noticias que nos llegan no son buenas. Les animamos a que exijan a ADIF cuanto antes la firma del convenio. La Xunta ya ha demostrado su voluntad de hacerlo cuanto antes. A vista de lo ocurrido esta semana, da la sensación que ADIF sigue retrasando su firma y sigue sin licitarse la estación. Señora Rey, recuerde usted esta fotografía que la perseguirá durante todo su mandato de junio del año 2019. Usted ya anunció la licitación de estas obras con el exdelegado del Gobierno. Ahora las excusas son que han de adaptarse el proyecto al nuevo Código Técnico de la Edificación, que dilatará los trabajos hasta el mes de noviembre. Luego se licitará una pasarela peatonal y ciclista, que fija otros 16 meses de plazo. Mientras tanto, la Xunta está a la espera de poder licitar las obras de la nueva terminal de autobuses, que quería que fuesen este mes de abril. Pero, claro, necesita la firma del convenio y que las administraciones acuerden repartirse las responsabilidades y, a la vista de la actitud del administrador ferroviario, no existe prisa alguna por hacerlo. En el pleno anterior del 4 de marzo, señor Villoslada, les animábamos a que aceleraran los trámites para la adaptación del planeamiento. Votamos a favor de la modificación puntual anterior. Pero una cosa es esto y otra es esta manera de hacerlo a trompicones. Queremos pensar que a ustedes, igual que a nosotros, nos ha cogido por sorpresa todos estos vaivenes que se trae ADIF sometiendo a este convenio, que antes era marco, ahora es un área de intermodalidad, etcétera, etcétera. Tienen que dar un golpe en la mesa, exigir el cumplimiento de los compromisos y obligar a la licitación de la parte estatal. No son aceptables más dilaciones. No digo nada... Ya acabo, señora alcaldesa. No digo nada nuevo si le comprometo que puedo contar con la mayoría de este pleno. Pero hagan las cosas bien. Dialoguen con aquellos que podemos garantizarles esa mayoría, sin la necesidad de performance partidistas que nadie tienen que ver con las necesidades de la ciudad. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Deus. Pecha esta primeira quenda de debate o señor Díaz Villoslada. Sí. Ben, tendo en conta as intervencións, tal vez a do Grupo Municipal
do BNG por parte da señora Beira, non sei, dame a sensación de que, bueno, lles dá rabia, non? Que esteamos en condicións xa de facer toda a modificación urbanística do sector ferroviario de San Cristóbal. É a sensación que me produce, porque eu creo que son todos conscientes da importancia estratégica para a cidade de poñer en marcha a nova estación intermodal. Sin embargo, sendo tan conscientes dese nivel de responsabilidade, o que é certo é que tras varios mandatos, gobernando uns e outros, a cidade da Coruña é a última, efectivamente, entre as cidades galegas en poder poñer en marcha este importante proxecto de mobilidade económico e incluso é un proxecto que no caso da Coruña ten un grao de intervención na calidade urbana dos Mallos, da Sardiñeira, a Avenida do Ferrocarril, importantísima. Non sei por que me dá a sensación de que un pouco esa é unha rabieta, bueno, que logo na parte expositiva das súas intervencións se disfraza botando de menos outros asuntos, pero creo que este precisamente non é un asunto menor. Por facer un breve repaso de algunha das cuestións que falaron os voceiros de cada grupo, non sei, señora Faraldo, non me queda moi clara a posición súa, porque por unha parte sí que considera relevante as novas determinacións urbanísticas que se incorporan ás fichas, por outra parte bota en falta unha serie de aspectos. Non me queda clara a posición, neste caso, a súa posición, que a veces titulan como Podemos, pero, non me queda clara esa posición. Por parte das intervencións da señora Beira, como saben, e como sabemos todos, estamos en fase de aprobación inicial. Evidentemente, someteremos todo o expediente coa maior transparencia, porque non pode ser de outra forma, e coa maior seguridade xurídica, porque están emitidos todos os informes xurídicos necesarios en este expediente e con motivo do convenio, precisamente, todos os informes xurídicos necesarios dos outros servicios xurídicos e abogacía do Estado das outras administracións, tanto xeral do Estado como autonómica, co cual eu creo que as garantías son sobradas. Pero, insisto, estamos en un proceso de aprobación inicial, someteremos o expediente a información pública, recibiremos alegaciones, recibiremos informes das distintas administracións e iso nos permitirá completar, mellorar ou perfeccionar as fichas necesarias do novo Plan Especial o 29 para San Cristóbal. Non sei, señor Martínez, se estamos ante a dicotomía da esquerda útil ou da esquerda non útil. Non o sei, vostede sempre saca esa cuestión. Eu podería contestar en ese outro sentido. Ante unha esquerda útil existe unha esquerda non útil, non vou dicir inútil, pero non útil, eso pode estar encima da mesa, encima un pouco de... Cando nos collimos o goberno municipal e cando empezamos a traballar coa estación intermodal en Sullo, non había prácticamente unha liña escrita de convenio. Dun convenio altamente complexo en termos técnicos, en términos urbanísticos, en términos financeiros. Había unhas meras bases, pero de esas bases a chegar a poder montar todo o entramado interinstitucional entre Adif, Xunta de Galicia, Concello, Ministerio de Transportes, había un mundo. Había un mundo. E recorrimos ese mundo desde agosto de 2019 a novembro de 2020, pechando o texto de convenio. Por certo, texto de convenio que coñecen todos os grupos presentes nas sesións ordinarias da Xunta de Goberno Local. O 4 de novembro de 2020 autorizouse ese convenio autorizado por Adif e autorizado pola Xunta e polo Consello da Xunta, o coñecen desde novembro. Que se rasgan as vestiduras agora? Ou é que lles molesta que no curso deste expediente teña chegado a autorización da Administración Xeral do Estado? Non debería molestar. Son pasos que vamos dando e pasos que hai que ir dando mentres os proxectos técnicos se ultiman para facer a integración constructiva, señor Deus, a integración constructiva entre a remodelación ferroviaria e a propia obra da estación de autobuses máis os accesos. E facer un proxecto de integración constructiva, vostede coñece ben esa necesidade de Código Técnico de Edificación e ese proceso constructivo. Mentres tanto, este goberno municipal foi
e seguirá sendo capaz de levar adiante todo o diálogo institucional absolutamente imprescindible coa Administración do Estado, coa Xunta de Galicia, goberne quen goberne, para secar adiante un proxecto desta complexidade e desta trascendencia para a cidade, non só en termos de mobilidade urbana, metropolitana, e remato, señora alcaldesa, interregional, senón para un proxecto de remodelación urbana e de impacto económico e, por certo, do emprego moi alto. Nada máis aquí e remataría despois con algunha outra consideración. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Última quenda de 3 minutos. Comeza a señora Faraldo. Aclaro, pois, nesta quenda a miña posición, señor Villoslada. Votar non parecería poñerse de costas a firma dun convenio, considerando, como consideramos, ademais, que é intermodal unha infraestructura clave para a cidade que ten que avanzar. Pero votar a favor, detectando unha serie de cuestións que nos parecen, se non graves, canto menos, que deberían facer reflexionar os responsables por incongruencias técnicas, aparte das cuestións que non son de interés xeral, pois entendemos que precisa revisar antes de asinar ese convenio e, polo tanto, non nos parece adecuado, non me parece adecuado votar a favor. Vendo, ademais, os 7.400 metros cuadrados dos que dispondrá a DIF, non podemos por menos que poñer o acento no dano que se vai a facer de novo ao pequeno comercio da cidade. Non se trata de atacar a DIF porque teña unha maior edificabilidade lucrativa. A fin de contas, esta non é máis que unha institución pública tamén. Pero sí que se trata de alzar a voz contra un modelo que repite o fracaso de apostar polas grandes superficies comerciais, de franquicias, coa competencia insana que supón para o comercio de barrio, para o comercio tradicional da cidade. Así que, finalmente, non podremos senón facer outra cousa que absternos, ou absterme. Grazas. Moitas grazas, señora Faraldo. Señora Beira, polo Bloque Nacionalista Galego. Sí, falaba na intervención inicial que votamos de menos unha certa transparencia de cara ao proceso de información pública que se abre de prosperar este expediente hoxe. E non falo da transparencia a respecto das cousas que se foron incorporando a medida que foron chegando, porque iso sí que se fíxose na comisión, fíxose onte coa autoemenda do Goberno para incorporar as últimas novidades do ADIF, que eu considero, señor Martínez, xa que estamos poñendo hipóteses sobre a mesa, considero que ten máis que ver coa visita de Ábalos ao noso país, con poder anunciar que se sacan algunhas cuestións adiante que con outra cousa. Hai que dar conta de que algo se fai cando os retrasos e a negociación con Adif, como dixen antes, ven sendo moi complexa, venense poñendo a trancos importantes, poñendo novidades unha e outra vez en riba da mesa e retrasando, pois, como xa dixeron os outros grupos, este proxecto durante anos. Dicía que votábamos de menos transparencia na información pública e falaba, no caso da ficha do Pexón, que hoxe se trae a aprobación nesta sesión e que vai ser, digamos, a que se publique e a que se teña en conta de cara á información pública, recóllese que o ADIF ten que presentar un plan especial de infraestructuras para desenvolver o que se recolle nesa ficha, sen cando menos adiantar o que se vai poder instalar ou non dentro dese 50% da superficie construída, nin nos 5.100 metros cadrados. Só recolle a referencia do convenio e a da lei do sector ferroviario, que tampouco, por outra parte, aclara demasiado. Hoxe o asunto é darlle a aprobación inicial á modificación puntual para expoñer públicamente. Polo tanto, de cara á cidadanía e ás persoas interesadas, mas hai cuestións que nós entendemos que son importantes e relevantes, como digo, que non son transparentes e que non están clarificadas na ficha do Pexón. Porque, miren, todo o mundo se imaginará o que se vai implantar como usos puramente ferroviarios, é dicir, que vai haber trens, que van chegar trens e que van chegar autobuses. Iso todo o mundo imagina e ninguén terá nada que alegar ao respecto. Pero o que sí que pode suscitar, digamos, máis debate público é a que se dedican estes 5.100 metros cadrados e ese 50% de usos
complementarios. E desculpen, pero a falta de transparencia do ADIF, que se nega unha e outra vez, entendemos que é o ADIF quen se nega a esa falta de transparencia e de explicar a que quere dedicar eses metros cadrados que non se queira recoller máis polo miúdo, como se acontece noutros documentos urbanísticos, o que se vai permitir ou non dentro desa superficie, pois fainos desconfiar. E, ademais, creemos que pode ter un impacto importante en función do que se permita ou non na contorna do barrio dos Mallos. Por certo, a nos preocupanos máis o que se queira facer neses 5.100 metros cadrados, porque eses 5.100 metros cadrados son enaxenables e, polo tanto, a DIF pode vendelos e, ademais, eses 5.100 metros cadrados fala de que son usos complementarios lucrativos que na lei do sector ferroviario non se recolle que se pode facer con eses 5.100 metros cadrados e que, polo tanto, sí que poden ser prexudiciais en función do que se queira situar para o barrio ou non en función do que se queira establecer ali. Polo tanto, e agardando que de aquí á fase de aprobación provisional se concrete dunha mellor maneira os usos permitidos ou non, como dicía, ímonos a abster. Por certo, tamén quería aproveitar para dicir que a respecto da emenda da Marea Atlántica nos imos abster porque fala de eliminar eses 7.400 metros cadrados e 5.100 metros cadrados sen saber sequera a que se teñen pensado dedicar. E aparte porque se acaba de rexistrar aí apenas 2 horas antes do pleno, creemos que primeiro hai que aclarar para que se queren eses metros cadrados e, en todo caso, logo poderíamos nos pronunciar. Moitas grazas, señora Beira. Señor Martínez, pola Marea Atlántica. Sí, grazas, señora Rei. Bueno, pois eses 5.100 metros cadrados de usos lucrativos que ademais se poden vender a terceiros, máis a metade de toda a edificabilidade na estación presente ou futura, está moi claro no expediente a que se dedica. Non só está moi claro con respecto aos usos, sino está moi claro con respecto á finalidade última de toda esa edificabilidade, que hai un par de cartas moi edificantes de Adif ao Concello da Coruña onde di que o que quere basicamente con eses usos técnicamente lucrativos e lucrativos pero técnicamente non lucrativos é pois axudar a sufragar o seu esforzo financeiro para o proxecto, ou o que é o mesmo, abdicar dunha parte da súa responsabilidade como administración pública e completala con plusvalías. Nós temos a nosa opinión sobre esa demanda de Adif, está visto que o Goberno municipal ten outra, que é dicir, basicamente, a todo que sí, como tememos que aconteza tamén na cuestión portuaria, onde coñecemos perfectamente os plans do Estado e parece que o Goberno municipal non se vai opoñer a eses plans. Dicía o señor Villoslada que nos dá rabia, non? Bueno, é unha maneira de banalizar a discrepancia dos demais. Eu, mesmo estando radicalmente en desacordo con vostede, non lle vou dicir que me dean rabia os seus argumentos. Direi que temos modelos de cidade distintos, que entendemos seguramente de maneira distinta o papel das administracións e que temos o seu grupo e o noso grupo ideas distintas do que debe ser unha intermodal. Tamén seguramente temos ideas distintas sobre os últimos 20 ou 30 anos de historia desta cidade e o papel do urbanismo. Porque, claro, a mí me sorprende que se mencione aquí o acordo de 2009 como se non tivese nin pais nin nais. Debeu caer do ceo. Aquí ninguén é responsable do acordo de 2009. Supoño que tampouco ninguén é responsable da inflación de superficies comerciais desta cidade, hoxe convertidas en ruínas, pero convertidas en ruínas, e o digo para quen se sinta responsable desa política de proliferación de superficies comerciais despois de arruinar o comercio de proximidade. Eso tamén debeu caer do ceo, tampouco hai ninguén responsable. A mí me sorprende que a vista da historia desta cidade e da responsabilidade de cada quen nesa historia ou nos capítulos desa historia, agora, na intermodal, que, insisto, é un proxecto tan importante, estamos tan convencidos de que é un proxecto importante para a cidade que a nosa emenda propón que se aprobe hoxe. A nosa emenda propón que hoxe se aprobe e se someta a exposición pública tanto o convenio como a modificación puntual. Claro, cunha modificación que é unha discrepancia que temos. Cremos que esta cidade non necesita
ese incremento de edificabilidade para usos terciarios que veñen perfectamente explicados, excluindo residenciais, industriais, comerciais e de servizos, que se lle están dando a DIF e, ademais, a cambio de nada, de maneira inxustificada, de maneira irresponsable, posto que non se replantean as dotacións do ámbito, posto que non se avalía o impacto que eses usos comerciais, industriais ou de servicios poden ter sobre o tecido da contorna da estación. É simplemente un cambalache. A DIF quere compensar a súa merma de investimento público na intermodal con plusvalías e o Goberno da Coruña, lamentablemente, di que sí. E esa é a nosa discrepancia. Remato cunha pequena reflexión. Este debate, esta votación e as votacións que virán neste expediente son esas que no seu momento, entre a propaganda, as cuestións técnicas, adoitan pasar inadvertidas. Parecería que estamos discutindo efectivamente sobre si 1000 metros cadrados de edificabilidade máis ou menos, cuestións que parecen menores. Todos os debates deste tipo son iguais, hasta que pasan 10 ou 15 anos, e volven estes temas e estes debates e estas votacións, pero lamentablemente volven en forma de mamotretos en uso, ruínas, facturas que pagar, e normalmente, esas decisións e eses debates que pasaron no seu día inadvertidos xeneraron efectos irreversibles e xa non vale de nada máis que para tirarse os trastos entre unhas forzas políticas a outras, pero xa non podemos solucionalo. Nós, evidentemente, imos votar a favor da nosa emenda porque entendemos que é o mellor para a cidade e nos imos abster en caso de que a nosa emenda non se aprobe sobre o fondo do asunto. Non lle vou dicir a ninguén como ten que votar, pero creo que nesta cuestión paga a pena facelo pensando non en mañá, ni nos titulares de mañá, ni de pasado mañá, sino no debate que van ter as persoas que nos releven nestes escanos dentro de 10 ou 15 anos e que van ter que avaliar que foi da intermodal en 1 ou 2 décadas. Nada máis. Grazas. Moitas grazas. Polo Partido Popular, señor Deus. Muchas gracias, señora alcaldesa. Bueno, yo quería remarcar lo que hemos dicho en nuestra intervención. A la vista de la postura que han hecho el resto de los grupos políticos, se ve claramente que sus socios de gobierno, señor Viroslada, señora Rey, pues van por libre. Ese pacto yo creo que no existe. Hoy aquí, en este pleno, abstenerse es lo mismo que votar en contra. Votar en contra de la ciudad. Nosotros no estamos aquí para salvarle los muebles a su gobierno, señor Viroslada, señora Rey. Se lo vuelvo a repetir. Nosotros estamos aquí porque queremos posicionarnos del lado de la ciudad, del lado de los ciudadanos. Y en este momento la intermodal es para la ciudad algo imprescindible, algo que nos va a colocar a la cabeza de las ciudades gallegas porque estamos en el furgón de cola. Se va a aprobar esta modificación puntual en esta aprobación inicial de esta modificación puntual y durante esta tramitación podremos ver el recorrido y podremos, espero, dialogar y esperemos tener contactos para mejorar lo que se pretende con esta modificación puntual. Estando de acuerdo con el señor Martínez que la tramitación de este expediente es algo rocambolesco por lo que ha sucedido todos estos días y, evidentemente, yo creo que hay la necesidad de que este asunto, el único del Pleno, con la que está cayendo ahí fuera, salga mañana, evidentemente, en los medios de comunicación, espero que se refleje este sí crítico de nuestro grupo. Y crítico precisamente por esa tramitación rocambolesca. Y vuelvo a decírselo, esta modificación puntual va a salir adelante hoy en este pleno gracias a nuestro voto responsable, no gracias a sus socios de gobierno, señora Rey. Quería apuntar también la referencia, no tenía pensado hacerlo, pero yo creo que es conveniente hacer un poco de hincapié en lo que fue la tramitación de todo este expediente de la intermodalidad. Cuando en el 2009 se firma ese convenio entre el Concello y el ADIF, sin contar, por cierto, con la Xunta de Galicia, cuando se incorpora ese convenio al Plan General del año 2013, que fue aprobado por el Gobierno del Partido Popular, con total lealtad y prácticamente sin cambiar ningún término de lo ya trabajado en ese Plan General por anteriores gobiernos, el bipartito, entre el Bloque y el PSOE en esta ciudad, cuando se varió ese, evidentemente, convenio del 2009 por extemporáneo en ese año 2013 con una crisis económica galopante en nuestro país,
Cuando la Xunta adaptó y redactó su proyecto que tenía elaborado en el año 2015 de su estación de autobuses, que ese proyecto, adaptado a esas nuevas directrices que fueron acordadas, fue tirado a la basura, fue tirado a la papelera por el Gobierno de la Marea Atlántica de esta ciudad. A mí me hace, señor Martínez, que me diga que en el 2018 ustedes tenían unas bases para sacar adelante la intermodal. Bueno, pues ya habían pasado 3 años de su mandato. ¿Qué hicieron hasta entonces? A la vista de lo que dice el señor Villoslada, se ve que no mucho, porque poco se encontró en esa concejalía. Entonces, evidentemente, señora Faraldo, la Xunta tuvo que rehacer un proyecto que comenzó en el año 2017. Pero fíjese, lo dice el señor Martínez, hasta el año 2018 resulta que las bases de actuación y lo que tenía que hacer la Xunta no estaban ni claras para redactar un nuevo proyecto desde cero, que variaba totalmente lo que se había presentado en el año 2015. Incluso, fíjese usted, se suprimió a instancias del Ayuntamiento una planta entera de aparcamientos, que yo creo que en un barrio como Los Mayos y a Sardiñeira, pues quizás fuese más que necesario. Yo creo que en estos momentos lo que tenemos que darnos prisa, y ustedes aquí hay 2 partidos que son socios del Gobierno también en Madrid. Ustedes, señora Faraldo, tienen una ministra, vicepresidenta tercera, nada menos. Ustedes han amparado al Gobierno de Pedro Sánchez. Algo podrán presionar en Madrid, algo mandarán y algo dirán que la DIF firme ya de una vez ese convenio, que nos pongamos a trabajar de verdad en pro de esta ciudad, porque va a llegar de alta velocidad a Coruña y se va a quedar en Muxes, porque no va a entrar en la estación intermodal, porque no nos va a dar tiempo a tener la lista. La última ciudad gallega, a Coruña, en tener esta infraestructura básica. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Deus. Para pechar o debate, señor Díaz Villoslada. Sí, grazas. Bueno, eu creo que, sin prexuízo de que se trate de tratar de minorar a importancia desta modificación urbanística, porque as modificacións urbanísticas do Plan Xeral son todas importantes, pero este eu creo que ten un alcance importante. Entón, eu creo que non é aceptable por parte do Goberno municipal que se diga que este é un expediente para cubrir este pleno, porque eu creo que ao pleno municipal, dunha forma prioritaria, vimos a sacar asuntos da cidade cara adiante. Podemos utilizar a sesión de control do pleno, as mocións, as preguntas, os rogos, bueno, para facer posicionamentos, para establecer modelos, pero aquí o que importa é sacar os proxectos de cidade cara adiante. Eu creo que a responsabilidade que nos toca neste pleno e a responsabilidade que nos exixen os veciños e as veciñas, non só neste caso da cidade, sino incluso do conxunto metropolitano e máis alá do ámbito da área metropolitana cando falamos dunha nova estación intermodal, que vai supoñer un reposicionamento, evidentemente, da cidade no ámbito da conectividade da Coruña co resto, xa non só de Galicia, sino co resto do país. E en ese sentido, eu creo que o expediente está claro, sinceramente, creo que está claro, ten todos os argumentos, ten todos os informes xurídicos, ten todos os informes técnicos precisos para ir a información pública cos maiores garantías. Decía a señora Beira que nesa fase de aprobación inicial trataremos, evidentemente, a vista das alegacións ou dos informes, de ir mellorando as correspondentes fichas. Espero que por parte dos grupos na fase de aprobación provisional se posicionen a favor desta necesaria modificación urbanística, porque o contrario sería non realizar un exercicio de responsabilidade coa cidade. Ben, que estea xa a autorización do Ministerio de Facenda, pois é unha boa noticia. Non o sinto, iba a dicir o sinto, non, é que é unha boa noticia neste momento. É un proxecto dimensionado para este tempo. Quero lembrar que as diferentes determinacións respecto do protocolo de 2009, que son as do vixente Plan Xeral, son radicalmente distintas. Había 50.000 metros cuadrados, señor Martínez, de terciario, hai 5.000. Había 20.000 de residencial, hai 0. Está dimensionado este tempo. É así. Estamos falando de modelos máis próximos do que vostede pensa. O que pasa é que, bueno, pois hai que facer posicionamentos, relatos, pero hai máis aproximacións en modelos
do que vostede pensa. É así. En todo caso, eu creo que este proxecto está facilitando que a DIF, que evidentemente como administrador de infraestructuras ferroviarias necesita recursos para financiar as actuacións. A Xunta de Galicia necesita recursos para financiar as súas actuacións. O Concello tamén. A DIF, co seu patrimonio, tamén. Por certo, a Estación Intermodal da Coruña non vai ser menos que a de Valladolid, a de Murcia ou mesmo a de Vigo, con outros modelos, pero o que non podemos pretender é ter únicamente unha marquesina onde un sube e baixe do tren ou pase o autobús e non teña outro tipo de servicios. Ou é que un viaxeiro vai baixar na Intermodal da Coruña e vai coller a porta e marchar sin poder ter ningún servicio. Nin comercial, nin hosteleiro, nin de traballo. Quer dicir, estamos falando de construir unha estación intermodal axeitada a estes tempos con un mínimo de calidade, Señora alcaldesa, é certo, como decía o señor Deus, que estamos ante retos importantes na cidade, en intermodal, no hospital, en Santa Lucía, no Porto, na cidade das TIC. Hai que elexir entre ser capaces de levar adiante proxectos de cidade e quedarse ao marxe dos proxectos de cidade. Por iso, agradecer a votación a favor, en este caso do Partido Popular, e esperar que nos seguintes trámites de aprobación provisional e logo definitiva os demais grupos apoyen este importante proxecto de futuro da cidade. Máis nada, gracias. Moitas grazas, señoría Villoslada. Procedemos, polo tanto, á votación. Tal e como explicou o señor secretario, se votará en primeiro lugar a emenda presentada polo propoñente. De non prosperar esta, se procederá á votación da emenda presentada polo Grupo Municipal da Marea Atlántica. Para a aprobación se necesita maioría absoluta legal. É correcto? Ben, procedemos, polo tanto, á votación. Votos a favor da emenda. Perdón. Vamos a ver, lo que se pasa a votación es el texto enmendado. Es decir, el texto enmendado en cada uno de los casos. Y lo primero que se aprueba es lo que es válido. Perdón, expliqueime mal. A ver, Pero, un momento. Si se somete a votación o texto enmendado, non se vota a emenda antes. Vamos a ver, la práctica que se ha seguido siempre en el Pleno es que cuando se enmienda un dictamen de la comisión, lo que se vota es, lógicamente, la enmienda. La enmienda significa que es el texto enmendado del dictamen. Claro, pero nese caso haberá que votar a emenda que non se incorpora antes, porque senón non temos a oportunidade de que a nosa emenda sexa votada. Es que no tienen por qué tener la oportunidad de que su enmienda sea votada si se aprueba la anterior al reglamento pero orgánico. Anterior non Perdón, déjeme acabar. Reglamento orgánico, artículo 60. Si se fija en el reglamento orgánico, artículo 60 dice: cuando existen enmiendas o votos particulares, se someterán a votación en primer lugar las enmiendas y votos particulares y en último las propuestas. Si el resultado de una votación es positivo, no habrá más debate ni votación sobre el mismo objeto concreto de la votación. Pero non se... Perdón, escúcheme, les acabo de explicar. Si se aprueba el texto enmendado, en este caso, no se pasa a votación su enmienda. Si se aprueba el texto con su enmienda, ya no se pasa a votación el dictamen de la comisión. Eso quiere decir. Pero entón non se está votando a emenda. Se aprueba otra enmienda antes, lógicamente no se vota. No puede haber votaciones contradictorias sobre el mismo asunto, como establece claramente el reglamento orgánico. Pero, vamos a ver, unha cousa é que se vote a emenda, unha emenda antes e sexa aprobada e, por tanto, non se vote outra, e outra cousa é que o que votemos sexa a proposta do Goberno emendada, porque non estamos votando unha emenda. Yo creo que lo he explicado en los términos del reglamento orgánico, no tiene el tema duda, es la mecánica habitual, además de todos los plenos. Lo primero que se aprueba es lo que vale, nada más. Y si no se aprueba, se pasa a la siguiente. Y si no, se pasa al propio dictamen de la comisión en sus propios términos. Claro. Pero é o que dixen eu cando empezamos. Señora Gallego, yo sigo sin entender nada. A ver, la comisión dictaminó con el convenio modificado. No hay nada posterior. Vamos a ver, posteriormente hay una enmienda que ha presentado el concejal delegado respecto al dictamen de la comisión. Eso es lo primero que hay que votar.
Sí, alguén máis quere pedir a palabra? Ou quere algunha aclaración sobre o que... Señor Deus, sí. A ver, que vamos a ver, lo que yo estoy entendiendo es que evidentemente se han incorporado ayer unos informes que han venido favorables, ¿no?, de los distintos ministerios de Madrid, más las últimas... Perdón, señor Deus, ou sube ou baixa, pero non estea, porque de verdad que lle escoito entrecortado. Vamos a ver, se va a votar en primer lugar, por lo que yo he entendido, la incorporación de esos informes favorables que han venido al convenio de los ministerios de Madrid, más las modificaciones, esas pequeñas correcciones a mayores que se han introducido en esos informes con respecto al convenio que se dictaminó en la comisión. Vamos a votar en primer lugar eso. Si sale adelante, ya no se vota la enmienda de Marea. He entendido eso, ¿no? Perdón, de maneira que, se estou entendendo ben, se o grupo de goberno se autoemenda, automáticamente os demais xa non podemos someter as nosas emendas a votación. É así. Non, Si non o- é así, non é así, señor Martín. Agarde un cuestión de momento, orden. señor Laje, sí, como conceiro... Tranquilo, voulle dar a palabra. todos a eito, Tranquilos, voulle dar a palabra. Non, non é así, señor Martínez. Señor Laje, non... Señor Laje, señor Martínez. Quere a palabra, señor Laje? Pediu a palabra. Sí, adiante. Sí, pediría si se pode seguir co procedimento, porque creo que está explicado bastante claro por parte do tal. Creo que o voceiro da Marea Atlántica non ten a palabra e non creo que poda dirigirse nos términos nos que se dirige. Entonces, é o que pediría un pouco de respeto no pleno. Moitas grazas. Aclarado este punto, silencio, por favor. Aclarado este punto, imos proceder á votación tal e como se acaba de explicar, como explicou tamén o señor Deus. Temos todos os termos xa claros. Por lo tanto, votos a favor. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Moitas grazas. Acadando a maioría absoluta legal, queda aprobado e, polo tanto, apróbase xa este asunto definitivamente. Pasamos á parte non resolutiva de control e seguimento da sesión. Señor secretario. Parte non resolutiva, ter coñecemento das resolucións da Xunta de Goberno Local desde a número 5048 de marzo de 2021 a número 7356 do 4 de abril de 2021, dos decretos da Alcaldía desde o número 1536 de marzo de 2021 ao número 2454 do 31 de marzo de 2021, en cumprimento do previsto no artigo 122.4h da Lei 7.975 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, a dación de conta para a toma de coñecemento antidita inclúe os decretos ditados pola Alcaldía relacionados coa crise provocada pola COVID. A continuación, mocións, comenzando polas da concelleira non adscrita, dona Isabel Faraldo Calvo. Moitas grazas. Ten a palabra para a primeira das súas mocións a concelleira non adscrita, señora Faraldo Calvo. Solicito primeiro, tenente da alcaldesa, por favor, me sustitúa temporalmente na presidencia da sesión. Moitas grazas, señora Faraldo, cando queira. Moitas gracias. Bueno, vimos a presentar unha moción para un encontro coa veciñanza afectada pola ampliación do UAC. Leíamos recentemente que a Xunta de Galicia ten xa 7 ofertas de empresas que optan ao concurso aberto para a execución da tramitación urbanística, para o anteproxecto, os proxectos básicos e de execución, a expropiación por tasación conxunta das chamadas obras do novo hospital. Decíamos que chamanlle novo hospital porque chamarlle remendar o hospital existente non é un termo políticamente correcto. Pero non só vaise parchear o edificio actual, con preto de 50 anos nas súas costas, senón, e desto non nos cansamos de insistir, bunkerizar os edificios complementarios a construir. É a historia xa do hospital unha historia de desatinos. Aquel famoso plan director que se orquestou en 4 fases non só costou moito máis do doble do que se preveía, deu lugar a situacións como un heliporto que non funcionou hasta 10 anos despois, como autobuses que quedaron atrancados nas súas costas, nas súas
entradas, ou como que chegados á terceira fase, esta nunca se complementou, ou a cuarta fase nunca existiu. Da cuarta fase nunca máis se soubo, pero se fixo unha pirueta final chamándolle a nova fase, fase cero. Bueno, así as cousas, e con este historial de sobrecostes, prazos incumplidos, demoras, obras que nunca se chegaron a realizar, todo isto sin poñer o acento xa na lamentable situación dos recursos humanos do hospital pola escasez do mesmo, non é de extrañar nestes momentos os receos e incertidumes que o anuncio da nova obra trae consigo. Por iso, entendemos que ao punto no que nos encontramos, o mínimo que se pode instar é a unha reunión dende a Xunta de Galicia, dende a Consellería de Sanidade ou dende o Sergas, con a plataforma de afectados pola ampliación do CHUAC. Adianto xa aquí, non sei se é unha cuestión de forma, pero vou adiantar, que non vou aceptar a emenda do Grupo Municipal do PP porque parte de que as afeccións sexan as mínimas posibles. E nós partimos de que non haxa afeccións. Pero non é que partamos nós, é que creemos que nesa reunión son os propios afectados os que teñen que decilo. Grazas. Grazas, señora Faraldo. Despois votaremos entón a emenda por separado. Ten agora a palabra o Grupo Municipal do BNG, señora Beira. Sí, moitas grazas. Pois, en primeiro lugar, sinalar que imos votar a favor da moción que presenta a señora Faraldo. Creemos que o mínimo que deberían de facer as administracións, xa que cambiaron, digamos, de ruta a respecto da ampliación do CHUAC, que nun inicio mesmo o goberno local dixo que non ia afectar e que ia apostar por unha situación ou unha ampliación cara aos lugares onde non se afectaba a vivendas, que era posible e que é posible ampliar o CHUAC cara ás zonas onde non hai vivendas e que, polo tanto, non tería custos expropiatorios, pois e non remataría, polo tanto, coas vivendas dunhas cantas familias, pois, se xa non se aposta, por iso que se dixo que se ia apostar ata o último momento, o mínimo é dar conta ás persoas afectadas. Efectivamente, a nós gustábanos unha parte da emenda do Partido Popular porque falaba de organizar un encontro no que estivese tamén presente o Concello da Coruña, que entendemos que debía de estar presente, e tamén a adxudicataria da redacción do proxecto, porque tamén está ben que estea presente e que teña en conta as opinións da plataforma de afectados, pero a emenda do Partido Popular fala dos posíveis afectados pola construción do novo CHUAC. Cando existe, con máis ou menos formalidade, unha plataforma de afectados pola ampliación do CHUAC, que é o que recolle a moción da señora Faraldo, e, ademais, que tamén estaría ben que se tivese en conta a asociación veciñal do barrio en que se vai ubicar o CHUAC, porque, evidentemente, independentemente de que non afecte absolutamente todo o barrio ou que non remate, evidentemente, coas vivendas de todo o barrio, si vai ter un impacto esa ampliación no conxunto do barrio de Eirís. Polo tanto, sí que creemos que sería interesante que estivese presente a entidade veciñal. O que pasa que, como digo, estamos nun termo medio entre a emenda e a proposta da señora Faraldo. Imos votar a favor da señora Faraldo porque do que fala é de instar o presidente a reunirse coa plataforma, pero xa desde aquí pedimos que tamén se convoque o Concello da Coruña e que tamén se convoque a adxudicataria da redacción do proxecto, que é interesante tamén que estean presentes na dita reunión. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señora García. Sí, moi bons días a todos e a todas, membros da corporación, funcionariado, xornalistas, público que vai seguindo esta sesión plenaria, tanto dende o Salón de Plenos como telemáticamente. Saudar tamén a plantilla da planta de Nostián, que volve a María Pita a exixir celeridade na
licitación da planta de tratamento, os afectados e afectadas pola ampliación do CHOAC, a plataforma en defensa das pensións e tamén a plataforma en defensa do tren. Estamos novamente ante un proxecto que debería supoñer unha boa nova para Coruña, que é a modernización da principal infraestructura da área sanitaria. Pero polo xeito de tramitarse, polo xeito de plantearse, remata sendo unha fonte de conflito e un calvario burocrático que nos parece evitable. 10 anos de retraso co plan director e de súpeto entra a necesidade da foto en plena pandemia, de, amosar que se fai algo pola sanidade pública, ainda que levamos moitas carencias e moitos anos de retraso. A tramitación da ampliación do CHOAC é terrible e se perpetra como se fora un atraco a un banco. E lembremos aquel pleno extraordinario onde tampouco os grupos da oposición que estábamos votando a proposta de acordo tivemos oportunidade nin sequera de revisar o expediente. Apoiaremos a moción que presenta a señora Faraldo porque nos parece que é unha demanda de mínimos absolutos e é que a Xunta e a Administración competente na ampliación do hospital se reúna coa veciñanza afectada. É unha demanda de mínimos. Absterémonos pola contra da emenda que presenta o Partido Popular porque xa non só non inclúe a todas as persoas, entidades que poden estar afectadas, senón que é unha proposta que leva pendente moitos meses, nos informa a Asociación de Veciños que esa promesa xa fixeron hai tempo, que se vai avanzando na tramitación e se van atando cabos e se van dando pasos, pero esa visita e esa entrevista pendente coas persoas que posiblemente vayan perder a súa vivenda, aínda non se produciu. A maiores de que teña lugar esa xuntanza multilateral onde efectivamente ten que estar o Concello e a empresa adxudicataria do proxecto, antes xa hai unha visita pendente cos veciños e veciñas de Iris. A Marea Atlántica non obstaculizará a ampliación do novo hospital, sí que creemos que se pode facer moito mellor e por iso presentamos xa no último pleno un voto particular que recollía demandas moi básicas. En primeiro lugar, responder á promesa de ampliar o hospital cara ao noroeste, cara ao aparcamento para promover unha menor afectación a vivendas. Polo tanto, reducir o gasto en expropiacións, xa que se afectaría a menos casas. En terceiro lugar, garantir que o Concello vai contar con eses 26 millóns de euros necesarios para contribuir ás obras de ampliación do novo hospital e, polo tanto, requirir un informe de intervención e de tesorería e asegurar que o Concello da Coruña, xa que está aportando tantos recursos e ante un proxecto que ten un impacto tan elevado na cidade, xa non só a nivel de mobilidade e de configuración urbanística, senón por afectar, insistimos, a 45 vivendas, tendo en conta esta ampliación do hospital e tamén dos accesos, que o Concello estea presente na toma de decisións, xa empezando pola mesa de contratación. Para ir rematando, quedan 2-3 anos con moita sorte para que se poñan en marcha, pero non debemos en ningún caso, permitir que os flashes das fotos eclipsen o que son as necesidades actuais e urxentes da sanidade pública. A atención primaria, a dotación de persoal, a atención presencial tamén ás persoas que agora mesmo están necesitando e, sobre todo, a dotación de medios a un servizo público que leva moitos anos de deterioro imparable. Moitas gracias. Moitas grazas, señora García. Polo Grupo Popular, señora Gallego. Sí, moi buenos días a todos. Muchas gracias. Vamos a ver. Hemos presentado una enmienda, que la voy a leer porque no veo yo el problema que tiene. Instar a la Xunta de Galicia a organizar un encuentro en el que estén presentes el Concello de Coruña y la adjudicataria de la redacción del proyecto y trámite urbanístico y ambiental con los posibles afectados por la construcción del nuevo CHOAC a fin de recoger sus inquietudes y de que las afecciones sean las mínimas posibles como se recoge en el convenio firmado. Bueno, pues no le veo yo el problema, pero bueno. Dado que el Ayuntamiento se va a encargar de las cuestiones urbanísticas, así como de la puesta a disposición de los terrenos y de los accesos, lo lógico sería que estuviese presente. Eso entendemos nosotros. Bueno, el nuevo CHOAC es la obra pública impulsada en el área de Coruña más importante, la mayor de estos años, tanto desde el punto de vista de inversión como por su impacto social. Es una actuación más que necesaria con una inversión de 432 millones por parte de la Xunta de Galicia,
que demuestra el compromiso de Feijóo con la sanidad. El nuevo hospital dispondrá del doble de superficie que el actual, de un nuevo edificio de investigación, del doble de urgencias, 50% más de consultas, 30% más de quirófanos, 15% de camas más y un 90% más de hospital de día. Y también mejoras en el Aventilago y en Oza. Sí, señora Faraldo, no se trata de parchear un hospital, que ya es hoy un referente, sino de hacer un nuevo hospital. El impulso del nuevo CHOAC es una prioridad absoluta para la Xunta. Es imprescindible para blindar la sanidad pública de Coruña en las próximas décadas y lo estamos viendo mejor que nunca ahora con la pandemia. La construcción de la infraestructura pública, como el nuevo CHOAC, es mucho más que una construcción de una obra sanitaria. Es imprescindible y una infraestructura de calidad con la que construimos la sanidad pública del futuro en el área coruñesa. Bien. El nuevo CHOAC no es un capricho, es el resultado de un análisis realizado por técnicos expertos en infraestructuras hospitalarias profundo e integral de las diferentes alternativas existentes para acometer una obra sanitaria imprescindible, procurando un triple objetivo: la mayor funcionalidad, el menor impacto y la viabilidad de la actuación. Se tendrán especialmente en cuenta las mínimas afecciones sociales. Se va a intentar compatibilizar las garantías de eficiencia y funcionalidad del hospital con la menor afección a las viviendas, que se delimitarán en la fase de redacción del proyecto, actualmente en licitación. La Xunta ya se reunió con los posibles afectados y será cuando se adjudique el proyecto, cuando Xunta y Ayuntamiento, entendemos, junto con la empresa, deberán volver a reunirse con los posibles afectados para que las afecciones sean las mínimas posibles. Pero tanto el BNG como la Marea, con su abstención en la aprobación del convenio, como Podemos, con su voto en contra, pretendían, una vez más, lo hemos visto ahora con la intermodal, bloquear una de las mayores inversiones de la Xunta en la ciudad. Señora Faraldo, ha llegado hace nada y de lo único que se ha preocupado hasta ahora es de poder aparcar en su centro de trabajo en el Aventilago, presentó una moción, y de votar en contra del nuevo hospital, poniendo como excusa a los posibles afectados, entre los que casualmente se encuentra el señor García Buitrón, su jefe, secretario general de Podemos en Coruña. Podemos está de acuerdo con las ocupaciones ilegales, pero en contra de que se ocupe la vivienda de su jefe para construir un nuevo hospital. Les repito, la Xunta se va a reunir con los afectados, entendemos que debe estar también el Ayuntamiento y se intentará que las afecciones sean las mínimas posibles. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Pecha este debate o señor Díaz Villoslada. Sí, grazas. Sen presuizo, evidentemente, como temos comentado en varias ocasións, das importantes eivas do sistema de atención primaria, das importantes eivas en materia de persoal sanitario que colabora cos servicios sanitarios en toda Galicia, porque é un dos grandes problemas do sistema sanitario público en Galicia. Nós e o Goberno municipal o que sí considera e vai considerar incuestionable é a necesidade de que o Hospital da Coruña e da toda a súa área sanitaria de influencia, pero ademais como hospital de referencia, reciba este novo impulso que se garante evidentemente a través do convenio que se suscribiu coa Xunta de Galicia 11 de febreiro, autorizado polo Pleno extraordinario de 27 de xaneiro, e en ese impulso tamén debe estar incluído o INIBIC. De feito, no pasado pleno cambiamos o uso da parcela que o Concello cede tamén en este proceso para potenciar o INIBIC como importante centro de investigación biomédica. Estamos, por eso, nun reto esencialmente do noso sistema público de saúde. Non compartiríamos un modelo como que a veces se presenta en relación co Álvaro Cunqueiro, pero sí que estamos apostando por este impulso para o hospital dentro do sistema público de saúde de Galicia, pero tamén estamos diante dun reto económico, dun reto de emprego altamente cualificado e dun reto para a reputación, como decía na intervención anterior, para a cidade. O que sí é certo é que este Goberno municipal sempre defendeu a ubicación actualmente elexida.
conforme as previsións do propio Plan Xeral vixente cara ao seu crecemento que o establecía. E así o Goberno Municipal defendeu en todo momento a necesidade tamén de minimizar na medida do posible as expropiacións de vivendas na contorna do hospital, tal como se lle trasladou por parte deste concelleiro e da propia alcaldesa a asociacións de veciños, e este compromiso está recollido no propio texto do convenio. Tamén desde o primeiro momento o Goberno Municipal defendimos que o actual Plan Xeral, como decía, conta con previsións de solos urbanos non consolidados e dotacionais na contorna do complexo hospitalario que permiten a ampliación prevista pola Xunta de Galicia dos edificios hospitalarios. E estas bolsas de solo, como sabemos, se concentran tanto cara ao suroeste como cara ao norte. O que é certo é que os técnicos do Sergas sí que defenden a necesidade de que o hospital teña un crecemento lineal continuado en dirección suroeste coa demolición do Hospital de Pacientes e a prolongación dos bloques existentes previstas na fase terceira do plan director non executada. Iso tamén é certo. Entendemos, así que, por parte do Concello, este crecemento cumpre coas premisas de partidas establecidas no propio plan xeral. O que pasa é que para falar de modelo hospitalario, para falar de sistemas de saúde, é unha competencia exclusiva autonómica. O Concello que si colabora e vai colaborar na súa definición urbanística e na definición das infraestructuras básicas. Por iso, sí que, efectivamente, apoiamos a moción que presenta a señora Faraldo. Incluso veríamos razonable aceptar a emenda que presenta o Partido Popular, porque ese foi o compromiso de traballo, precisamente, do equipo da Consellería de Sanidade e do Sergas na reunión que mantivemos conxuntamente Xunta de Galicia, Concello, coas asociacións de veciños, o día 27 de febreiro de 2020, días antes, desgraciadamente, da declaración do actual estado de alarma. Entón, nos parece que sí que o Concello debe estar nesas reunións, que o equipo redactor que resulta xudicatario dos actuais estudios técnicos tamén debería estar, porque esen eran os compromisos que estaban establecidos aquel 27 de febreiro. Eu creo que sería a forma máis doada de levar adiante esta análise da situación, non? Pero, bueno, en todo caso, apoiamos a moción, en que insisto que sería razonable completala coa aportada polo Partido Popular. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Imos proceder á votación. En primeiro lugar, se votará a emenda de sustitución presentada polo Partido Popular que a propoñente non aceptou. Votos a favor da emenda do Partido Popular. Moitas grazas. Votos en contra. Grazas. Abstencións. Grazas. Decae a emenda. Sí. Que pasou? Ten algún problema? Ben, seguimos. Pasamos á votación da moción. Votos a favor da moción. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada por unanimidade. Neste punto, sendo as 12:05, facemos un receso de 15 minutos máximo para a ventilación do salón. Moitas grazas.
Retomamos a sesión coa segunda das mocións presentadas por dona Isabel Faraldo Calvo respecto a esta segunda da Casa Cornide, a que consta unha emenda de adición de Marea Atlántica. Señora Faraldo, o seu turno. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, o mes de decembre pasado, o Grupo Parlamentar de Unidas Podemos en Común Podem, Galicia en Común, por iniciativa do noso diputado coruñés Antón Gómez Reino Varela, presentou unha proposición non de lei para o seu debate e aprobación na Comisión Constitucional relativa á recuperación do patrimonio público da Casa Cornide. Foi aprobada no Congreso no mes de marzo por todos os grupos parlamentarios, excepto Ciudadanos e co voto en contra de Vox. Na proposición non de lei explicaba o diputado Gómez Reino que a familia Cornide, propietario do edificio, legouno no seu momento ao Concello da Coruña, onde o goberno local chegou a ter a súa sede a principios do século XIX. Foi posteriormente adquirido polo Ministerio de Educación para establecer ali o Conservatorio de Música e Declamación. Finalmente, o Estado permutaba a Casa Cornide por un solar na parcela de San Roque da Fora e posteriormente faise unha subasta pública do ben inmoble. Quen é o adxudicatario? O consagrado Pedro Barrieda Maza, que lle cede a propiedade á esposa do dictador Carmen Polo por unha cantidade simbólica. Diversas investigacións posteriores a día de hoxe na democracia evidencian que a Casa Cornide pasou a mans dos Franco en virtude dunha complexa operación administrativa que tiña como obxectivo final evitar a adxudicación directa dun ben propiedade do Estado. Actualmente, a Casa Cornide obra en poder dos herdeiros do caudillo que, ademais, amosaron xa pretensións de vendela. Os intentos de venta coinciden coa sentencia do xulgado de primeira instancia da Coruña que os obriga a devolución do patrimonio público do Pazo de Meirás, demostrada tamén a apropiación non conforme á legalidade por parte de Francisco Franco. Este precedente xudicial abriu a porta que as administracións públicas poidan recuperar para o dominio público os bens expoliados durante a ditadura. O mes de setembro do ano pasado, este pleno aprobaba unha moción para que o consistorio acudira aos tribunales a reclamar xudicialmente a Casa Cornide e, ademais, se iniciou un procedimento administrativo para solicitar á Xunta de Galicia o certificado de catalogación da casa como ben de interés público. Por iso xa adianto aquí que acepto a emenda de Marea Atlántica porque recalca este punto. Suliñar, ademais, que o informe encargado á Universidade da Coruña avala a decisión municipal de acudir á vía xudicial. Por todo exposto, pois propoñemos os seguintes acordos. 1. Instar o Goberno municipal a axilizar o proceso de investigación e recuperación do inmoble. 2. Formular futuros novos usos e, a este fin, a pronta convocatoria do Consello da Memoria actualizando a súa composición para que formen parte aquelas voces que, por diferentes motivos, non están na conformación actual. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, queremos anunciar que imos votar a favor da moción que queda completada con esa emenda da Marea Atlántica. Unha emenda que fala da declaración BIC da Casa Cornide, unha declaración BIC que xa solicitou o Concello da Coruña e que a Xunta de Galicia está adiando cada día máis, porque non parece ter moita intención de facelo. Se cadra hai que aprenderon do que pasou con Meirás e non queren que se devolva a Casa Cornide e que se inicie o procedimento xurídico que, por certo, xa se ten aprobado en máis dunha moción que se demande xudicialmente esta cuestión. Efectivamente, a Casa Cornide acaba en mans dos Franco tras unha poxa absolutamente fraudulenta, da que ademais se cambian en últimas instancias as condicións da poxa. Xa se sabe, coñécese a famosa carta na que se dá conta, ademais dese proceso fraudulento. Existe un informe da Universidade da Coruña que di de profesores da Universidade da Coruña que di que é posible, é desexable e
se pode presentar a demanda xudicial e, efectivamente, existen, como dicía, múltiples acordos deste pleno reclamando esa devolución. O que nos preguntamos é a que agarda o Goberno municipal para presentar a demanda xudicial. Queremos saber que prazos manexa e cando ten pensado presentala, porque realmente iso é o que vai determinar, ese procedimento é o que vai determinar se volve a mans municipais esa casa que nunca debeu deixar de ser municipal ou, efectivamente, senón non poderemos recuperala. Igualmente, queremos saber a que espera a Xunta de Galiza, a que agarda a Xunta de Galiza para declarar BIC a Casa Cornide, porque realmente é que o informe que se envía por parte do Concello da Coruña diría que é inapelable, creo que hai razóns máis que suficientes para declarar BIC este ben e nin sequera teñen incoado o expediente. Por lo tanto, pedirlle celeridade á Xunta de Galiza tamén neste asunto e o Concelleiro de Memoria Histórica tamén que convoque dunha vez o Consello de Memoria Democrática porque, independentemente da situación que ninguén se escapa de pandemia, estánse a convocar diversos consellos do propio Concello da Coruña, xa houve o Consello de Inclusión Social, houve o Consello Local de Saúde, houve outro día un Consello Municipal de Deporte, vai haber unha mesa da mobilidade e, polo tanto, pode haber un Consello da Memoria Histórica que non se reúne desde finais de 2019 e no que se ten que dar conta de diversos traballos que se encargaron naquela primeira reunión e dos que non sabemos absolutamente nada. Por lo tanto, queda tamén esa instancia. Tamén pola nosa parte votaremos a favor, como dixen, da moción. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señor Lema. Ben, agradecer en primeiro lugar a señora Falado que admitise a nosa emenda. Quero comezar a miña alocución saudando as persoas de Modepen que se manifestaban hoxe aí fora, tamén os traballadores que defenden o tren, tamén, por suposto, a adhesión ás protestas continuadas en defensa do seu traballo dos traballadores de Alcoa e, por último, sumámonos tamén creo que a preocupación colectiva deste pleno pola ERTE recén anunciado hoxe por parte da refinería de Repsol que afecta a 212 traballadores da súa planta na Coruña, un terzo da plantilla, por parte dunha empresa que presentou o ano pasado 320 millóns de euros de beneficios. Entón, creo que temos que empezar a dar a voz de alarma sobre a situación do emprego industrial na nosa comarca, na nosa cidade. Creo que hai que tomar cartas no asunto de xeito urxente desde as limitadas competencias que sabemos que ten unha administración local. Ben, citáronse aquí unha serie de razóns digamos, que apoian as resolucións desta moción. Eu creo que hai que tamén homenaxear a algúns xeitos estudosos que foron os que redescubriron a trama que podemos definir como soborno ou como cohecho de favores de Pedro María de la Maza, que tamén non deixa de estar de moda nunca, non sempre para ben. O conde de Fenosa falábase hai uns días tamén desa cuestión. Temos que fazer unha homenaxe, decía, a investigadores como Emilio Grandío, que creo que fixo tamén un traballo excelente, ben documentado, e hai un precedente menos coñecido sobre este mesmo tema que por outras razóns coñezo personalmente mellor, que é tamén un traballo anterior de Xosé Luís Méndez Ferrín tamén sobre esta mesma cuestión que creo que é relevante. Ben, a cuestión de Meirás, sinalaba a Vía Beira, de alguna maneira garda relacións de proximidade ou de afinidade con este caso que temos aquí, pero, desde o meu punto de vista, estamos todavía ante un caso, penso, que máis flagrante de apropiación que o Meirás. Finalmente, Meirás, aquelo revestiuse, de algún xeito, de unha falsa coleta popular. Aquí estamos ante unha operación clamorosa de soborno, ou tamén non deixa de ser curioso que un réxime que non aceptaba a legalidade, a legitimidade anterior, buscase unha fórmula, de alguma maneira, de trampear para acabar sendo beneficiario desta casa. Pero hai algo que creo que debemos poñer sobre a mesa, que quen era Xosé Cornide. Digo que é máis sangrante esta cuestión que a da
Pazo de Meirás, propiedade de Emilia Pardo Bazán, porque se existe certa proximidade ideolóxica, un debate que está hoxe en curso nos medios locais, entre o que representaba o carlismo e demais de dona Emilia e o que representou tamén o movimento do 18 de xullo no seu día, desde logo, Xosé Cornide está na pola oposta. Xosé Cornide é o comezo da ilustración en Galicia, unha das tres fabulosas mentes que trouxeron as luces, ou foron, digamos, encarnaron as luces no noso país, xunto con Sarmiento, xunto con Feixóo. O sea, estamos realmente ante unha referencia da ilustración galega e tamén, por suposto, da ilustración peninsular. Creo que temos que recoñecer que é o peor posible inquilino da casa dun precursor, por mellor dito, dun ilustrado puro en Galicia, que esa propiedade dos Franco é unha absoluta aberración histórica, moito máis aberrante que esa a casa de Meirás, en termos, digo, de analoxía e en termos ideolóxicos. Xosé Cornide, defensor do progreso en Galicia, creou unha sociedade natural de promoción da agricultura no Reino de Galicia, foi defensor tamén do uso de galego escrito, xa nese momento, estamos falando do século XVIII, e tamén creo que é un dato curioso, convidoos, porque é un libro ben fermoso de ler, a ler a súa pequena obra, opúsculo, sobre a descripción dos peixes en Galicia, ¿no? Que é un libro bastante fermoso que contén algunha curiosidade, como cando di que Faneca, que fai a súa descripción, descoñece como cal é o nome dese peixe en castelán. Efectivamente, ese remato tamén é Faneca, ¿no? Nada máis, apoiamos, por suposto, esta moción. Agradecemos a Isabel Faraldo que incorporase a nosa emenda e esperar que estaia aprobada por unanimidade. Gracias. Moitas grazas, señor Lema. Ten a palabra polo Grupo Popular o señor Coire. Buenos días a los representantes de los medios de comunicación, a los vecinos que nos acompañan o nos siguen por streaming, a los trabajadores del Ayuntamiento, empleados del Ayuntamiento que hacen posible la realización de este pleno, a los miembros de la corporación. Y bueno, una vez más, la señora Faraldo nos demuestra que no solo el gobierno de la señora Rey es incapaz de plantear soluciones a los muchos problemas que los coruñeses tienen día a día hoy, que le aseguro que son muchos y variados, sino que a usted también le cuesta traer problemas de actualidad que solucionen la terrible situación económica que están padeciendo muchos vecinos de esta ciudad por causa de una pandemia. Una pandemia que se da en todos los barrios de la ciudad, se da más en unos sectores que en otros, sobre todo en los más afectados, en el pequeño comercio, la hostelería, la cultura. Todos estos coruñeses están deseosos de que nosotros seamos capaces de plantear desde este ayuntamiento soluciones a este problema. En vez de plantear ni el gobierno municipal, insisto, ni la señora Faraldo son capaces de plantear preocupaciones o poner encima de la mesa soluciones a algunos de estos problemas, pero sí debatimos, yo creo que por tercera o cuarta vez, el asunto de la Casa Cornide, incluso en este mandato. Mire, en el primer pleno ordinario de este mandato, en septiembre del 2019, el bloque en la segunda moción, creo que presentó, ya traía este tema. En ese primer pleno del mandato, en el 2019, insisto, se aprobó por unanimidad de todos los grupos que el Ayuntamiento iniciara todos los trámites necesarios para recuperar para el patrimonio de todos los coruñeses la Casa Cornide. Ese compromiso de todos los miembros de esta corporación y de este Ayuntamiento, hasta donde sabemos y se nos ha informado, por parte del señor Celemín, que es el responsable de este asunto, se han iniciado todos los trámites, se han gastado recursos de este ayuntamiento en elaborar informes e iniciar todos los trámites necesarios y mandar a la Xunta, creo que ya está mandado, todos los informes precisos para que se declare bien de interés cultural. O sea que yo creo que estamos en una actitud muy proactiva con este tema y todos absolutamente de acuerdo. Entonces, no creo que sea necesario, insisto, cada 3 meses traer este asunto aquí. Yo creo que es mucho más importante impulsar un presco, es mucho más importante impulsar una modificación del presupuesto que ayude a mejorar la calidad de vida de todos los ciudadanos de los diferentes barrios, que ayude a los problemas que tienen determinados sectores que necesitan, en esta situación tan difícil que estamos padeciendo,
todos los coruñeses un apoyo, en vez de volver a estar hablando, yo creo que desde el 2017 se habla de este tema, pero insisto, en este mandato, en el primer pleno ordinario, ya todos los concejales votamos a favor y pedimos e iniciamos, el Ayuntamiento inició el procedimiento. Insisto, creo que es una reiteración innecesaria con la que está cayendo. Yo no sé si la hace usted un poco porque no estaba en estos plenos, si quiere colgarse la medalla, o por seguimiento de su compañero que presentó la proposición no de ley en Madrid. Pero insisto, todos estamos a favor de que el Ayuntamiento no solo consiga para el patrimonio de los coruñeses la devolución de este edificio, que todos estamos de acuerdo, sino que se hagan muchas cosas más en el ámbito social, en el empleo y, sobre todo, con la que está cayendo en este momento, que hayamos dedicado no sé cuántos plenos, minutos y minutos, mociones y mociones a este asunto, que ya hemos dicho que sí, todos que sí, que el Ayuntamiento ha iniciado los trámites. Lo podemos impulsar, pero dediquémonos a solucionar otros temas que también son muy importantes para esta ciudad y para los coruñeses. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Coira. Última quenda, señor Celemín. Muchas gracias, señora alcaldesa. Señora Faraldo, tengo la impresión, o al menos lo parece, a lo mejor estoy equivocado, que quiere acumular currículum, expediente y argumentario sobre emociones de la Casa Cornide, ¿no? Para después decir que nosotros fuimos los más reivindicativos. Mire, votaremos a favor de su moción porque estamos de acuerdo en el fondo de lo que demanda, pero quiero indicarle algunos matices. Sepa que la primera iniciativa de recuperar la Casa Cornide fue de la alcaldesa Inés Rey, que desde el primer momento de su posición en el cargo dio instrucciones para la devolución de este patrimonio a la ciudad. Lo podían haber hecho otros gobiernos anteriores y desconozco los motivos por los que no tomaron esta decisión. El caso es que si hay que reivindicar el origen de este proyecto, nosotros los socialistas fuimos los primeros. Y creo recordar, que ya se lo indiqué en la moción de febrero, que existen otros colectivos, asociaciones, instituciones, partidos políticos y personal académico que llevan trabajando activamente sobre esta cuestión y no es de justicia no mencionarlos. Para muestra un botón, los concejales del BNG y su partido han demostrado una preocupación permanente por este asunto, lo cual yo les agradezco la coherencia y la dedicación. Me voy a centrar en los pasos que se han llevado a cabo sobre la Casa Cornide. Se encargó un estudio histórico al profesor Grandío. Se elaboró un informe que se presentó a Patrimonio de la Xunta de Galicia, elaborado por la empresa Tomos con el trabajo imprescindible del profesor Vigo Trasancos, para solicitar la declaración BIT del inmueble. Y, por último, un estudio jurídico a la UDC, a los juristas Busto, Aymerich y Amoedo. Todas las partes han aportado sus informes y ahora toca esperar la declaración BIC, que está a punto de salir, y posteriormente armar la demanda judicial para ir a los tribunales, que ya estamos en ello. Pero debemos ser rigurosos y cautos, no precipitarnos en los tiempos y, sobre todo, no cometer errores. El proceso va a ser espinoso y nada fácil. No le quepa la menor duda que llegaremos hasta el final agotando todas las posibilidades. Pero lo que no es de recibo es airear nuestra defensa a la parte contraria, es decir, enseñar nuestras cartas. En cuanto a la modificación de su composición, debe hacerse una solicitud al Consello de la Memoria y este órgano es el que decide la inclusión o no de nuevos miembros. Se convocará brevemente el Consello de Memoria Democrática, comenzaremos el Ayuntamiento a estudiar posibles usos de la casa en un futuro y agilizaremos el proceso de recuperación en la medida de lo posible. Pero tómeselo con paciencia porque el proceso será largo, con el deseo de tener un final satisfactorio para esta ciudad. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Celemín. Aceptada a emenda e incorporada xa a moción por parte da propoñente, procedemos a votar a moción coa emenda incorporada. Votos a favor da mesma. Moitas grazas a todos. Queda aprobada por unanimidade. Terceira e última das mocións presentadas pola concelleira señora Faraldo sobre o barrio de Monte Alto, a que
Constan presentadas dúas enmendas, unha de adición do Partido Popular e outra de adición da Marea Atlántica. Ten a palabra a señora Faraldo. Bueno, vamos alá. Espero que esta moción lle guste máis ao señor Coira, que parece que pretende que faga eu en 4 meses o que o PP leva desfacendo en moitos anos. Bueno, vamos alá. Esta é unha moción para melloras do barrio de Monte Alto, para melloras moi concretas. Non pretende máis alá que acometer con celeridade o estado actual de 3 cuestións concretas. E o barrio de Monte Alto, bueno, pois pódense comprobar algunhas cuestións que non son de difícil solución e que, de acometerse, facilitarían e mellorarían os equipamentos máis básicos do barrio, non? Un barrio cun alma tan característica como a de Monte Alto, con un gran dinamismo veciñal e con forte arraigamento. Bueno, é de vital importancia que os equipamentos dos barrios se dispoñen en base ás necesidades existentes, por un lado, e, por outro, reciban os cuidados e mantementos precisos para que as dotacións estean en condicións adecuadas para a utilización dos veciños e veciñas. Hai unha serie de actividades de ocio lúdicas que, con carácter espontáneo, fanse de cotío pola veciñanza. Estas actividades, no caso do barrio de Monte Alto, teñen varios lugares comuns, pero entre eles destaca o Parque de Marte, lugar de encontro de veciños e veciñas de todas as idades. Pero neste parque están en pésimo estado de conservación algunhas das cuestións que, ademais, ilustramos con fotos, e que, ademais de dificultar o seu uso, supoñen certos riscos para os usuarias e os usuarios. Incluir, ademais, neste bloque desta moción o vallado dunha pista de patinaxe da zona da Dormideiras, porque tamén polo risco que supón por ter grandes superficies de óxido no enreixado. E, ademais, non queríamos deixar de elevar unha enquedanza da Asociación de Veciños que nos trasladou. Existe no barrio un club de petanca federado que practica de forma habitual un grupo de residentes e que teñen como lugar de encontro e xogo un terreo preto do cemiterio. É unha actividade que congrega ao seu alrededor a varias dúcias de xogadores que, como noutros barrios, desenvolven a través desta práctica outros aspectos. É un motivo de reunión, é unha posibilidade de realizar un exercicio sen grandes exigencias físicas, compiten sanamente, relaciónanse con outros barrios, pero neste caso de Monte Alto non dispoñen dunha pista coberta, polo que ven limitados os seus encontros aos días sen chuvia. Estas reclamacións, a do Parque de Marte, o vallado da pista de patinaxe e a pista coberta de petanca, pois son medidas viables polo baixo coste e, polo tanto, susceptibles de ser aprobadas de un inmediato acometido. Polo exposto, vamos a presentar esa moción. Non quero deixar de pasar estes segundos sin adherirme ás palabras do concelleiro señor Lema por a indignación e a sorpresa que supón que Repsol hoxe mande ao 31% do seu personal ao ERTE. Un duro golpe para a industria da nosa cidade, ademais nunha empresa que obtivo beneficios multimillonarios. Non quería desaproveitar estes últimos minutos e mostrar o noso apoio e adhesión. Gracias. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, desde o BNG imos votar a favor da moción e das dúas emendas que están presentadas, aínda que, nalgúnha delas, teríamos, o mellor, algún matiz que facerlle. En todo caso, todas elas son reivindicacións que a propia Asociación Veciñal de Monte Alto nos achegou nunha reunión recente na que nos informaron das necesidades que ten o barrio, algunhas como as que se recollen na propia moción de Isabel Faraldo se completan coas emendas, como é a situación das zonas verdes e das zonas de lecer do propio barrio, porque é certo que sinalaban na entidade veciñal que hai outros barrios, moitos barrios da nosa cidade, que están vendo como se renovan os seus parques e as súas prazas, pero que en Monte Alto aínda hai moitos anos que non se renova unha praza ou que non se renova unha zona verde, unha zona infantil.
Pensemos no Parque das Lagoas, que está nunha situación absolutamente tamén necesitada de reformas. Pensemos no Parque do Campo de Marte e no conxunto do Campo de Marte. Pensemos na Praza Carlos Casares, que ademais necesita no Parque, Carlos Casares, que necesita unha mellora non só no parque, senón tamén por exemplo, na zona de Areeiro, onde ao final o que se utiliza é como areeiro para os cans do barrio, necesitaría, por exemplo, un valado ou que se habilitase unha zona para cans nese propio parque, que dá a verdade que co tamaño que ten ben se podía facer. Pero, de todas maneiras, non son só as zonas de lecer ou as zonas verdes, senón que tamén o espazo público no seu conxunto que necesita de algunhas reformas e tamén zonas deportivas, como se nomean na propia moción. Efectivamente, hai cuestións relativas á accesibilidade e mobilidade que son precisas atallar. Tamén creemos que é necesario que o propio Goberno municipal se reúna coa entidade veciñal, porque hai cuestións que deben de ser contrastadas coa entidade veciñal. E falo, por exemplo, dese Parque dos Nenos, creo recordar que se quería facer ao lado do depósito de auga, que é un proxecto, pero que nin sequera se ten contrastado coa entidade veciñal, e creemos que sería positivo e que se poderían facer achegas desde a propia Asociación de Veciños para mellorar ese proxecto, que tamén é moi preciso porque é unha zona con baixa calidade, digamos, urbanística e que sería moi importante para esa zona alta do barrio. En definitiva, estamos de acordo con todas as demandas que se poñen tanto na moción como nas emendas, aínda que, como digo, habería algunhas que teríamos que matizar, como é a situación da persoa sen teito que vive na Rúa da Torre, pero que, en definitiva, son demandas da propia entidade veciñal. Nada máis. Moitas grazas, señora Peira. Pola Marea Atlántica, señora Cameán. Sí, moitísimas grazas, alcaldesa. Bo día a todas. Ben, dende a Marea Atlántica imos a votar a favor desta moción e certamente tamén votaremos a favor da emenda do Partido Popular, pese entendemos que son demandas trasladadas pola entidade veciñal, pero é certo que sí que nos gustaría chamar a atención sobre unha cuestión, e é a situación dunha persoa sen fogar que está nas rúas e no barrio de Monte Alto e que estamos vendo como nos últimos meses ou días se está, facendo un tratamento que creemos que, dende logo, non é o responsable e que, dende logo, non é o xeito de tratar e de respetar as persoas que peor se atopan na nosa cidade. Ben, dito isto, consideramos que o barrio de Monte Alto e a súa contorna tamén representan moitísimas das calidades urbanas máis necesarias a preservar a nosa cidade. Monte Alto, sen dúbida, tamén foi un dos barrios esquecidos durante moitísimos e moitísimos anos por parte desta corporación, mentras, como podíamos ver, outras zonas máis céntricas, como as Millas de Ouros, sí que realizaban ou veían como as súas infraestructuras se iban mellorando. É certo tamén que Monte Alto ten unha localización xeográfica que é especial, que ten un único límite terrestre coa cidade establecéndose a través das Atochas polo lado sur, constitúe tamén unha auténtica península urbana que está rodeada de mar en todas as demais vertentes, unha especial configuración que dota a este barrio, o barrio de Monte Alto, de singulares valores ambientais tamén, pero lamentablemente tamén o dota de determinados problemas que están relacionados coa mobilidade, coa conectividade peonil e coa escasez que existe tamén de espazos libres, de calidade, dentro de esa densidade que ten residenciar este barrio. A entidade veciñal trasladounos a necesidade de levar cambios a cabo na Rúa Marconi e tamén no cruzamento coa Rúa Mondoñedo como dúas vías que deben de ter ou que requiren, neste caso, unha atención preferente. Tamén nos parece necesario o mantemento e mellora das zonas verdes. Creemos que tamén é outra demanda moi recorrente da entidade veciñal e das propias veciñas e veciños deste barrio e, fundamentalmente,
creemos que compre mellorar tanto o Parque Carlos Casares como o Parque do Campo de Marte. Non? Son ambos centros neurálxicos deste barrio, da súa vida, no que están moitas veciñas e veciños, e por iso presentamos hoxe unha emenda para que sexan atendidas estas dúas cuestións. Nada máis, simplemente consideramos tamén que é necesario levar a cabo canto antes a obra de rehabilitación do mercado de Monte Alto. É certo que no anterior mandato deixouse elaborado o proxecto de rehabilitación e esperamos que o Goberno municipal non aproveite de novo para botar a culpa a Marea Atlántica e nos explique cales van a ser os avances o que foi o que se realizou nestes 2 anos por parte do Goberno. Mais nada, grazas. Moitas grazas, señora Cameán. Polo Grupo Popular. Perdón, señor Varela. Muchas gracias, señora alcaldesa, y buenos días a los miembros de esta corporación, a las personas que nos acompañan en este espacio y, por supuesto, a las personas que nos siguen por streaming. El Grupo Municipal Popular presenta una enmienda de adición a la moción presentada por doña Isabel Faraldo sobre diferentes mejoras en el barrio de Monte Alto. Pensamos que se trata de una moción oportuna y, en consecuencia, queremos no solo apoyarla, sino también complementarla. En la reunión que mantuvimos el pasado jueves 25 de marzo con la Asociación Vecinal Atochas de Monte Alto, nos transmitieron, en primer lugar, la sensación de estar viviendo una suerte de déjà vu continuo, de haber tenido esa reunión más veces con otras personas, de haber manifestado con las mismas palabras, las mismas demandas e inquietudes que llevan siempre al mismo resultado, el de una realidad esquiva. Por eso, después de una moción, 24 preguntas escritas y 11 ruegos que el Grupo Popular ha planteado sobre diferentes aspectos del barrio durante este mandato, es justo traer aquí una vez más las demandas e inquietudes de esta asociación, que van desde las más pequeñas, que tienen una relación directa con el mantenimiento de los elementos urbanos, hasta los grandes proyectos. En consecuencia, y bajando al terreno de lo concreto, hay una necesidad de intervención urgente en el barrio en cuanto a un deficiente mantenimiento y conservación del mobiliario urbano. No hablamos de una serie de objetos sin más puestos a disposición del vecindario. Bancos, papeleras, volardos, marquesinas, en un barrio del siglo XXI representan, más allá de la utilidad, una parte importante de la identidad de un barrio. Cuando estos elementos están en disposición de pasar revista, hablamos de un trabajo municipal comprometido y mantenido en el tiempo. Veamos ejemplos concretos. Necesidad de revisar y reforzar la balaustrada del paseo marítimo en diferentes tramos de pelamios, ampliar el pavimento del parque infantil en el campo de Leña, claramente insuficiente para el número de menores que juegan allí por las tardes o los fines de semana. En la calle de San Lorenzo es necesario pintar y delimitar las aceras, ya que los peatones tienen que pasar por la calzada. Tomar medidas ante el estado ruinoso de la plaza entre las calles de Touro, General Caridad Pita y Coronel Cerviño, así como el estado de un solar en la calle Areal. En la calle Independencia, las aceras y el firme están en mal estado, además de representar un peligro para los peatones, ya que los coches pasan a gran velocidad. Por otra parte, es necesario revisar las dotaciones de los parques, ya que la mayoría de las áreas biosaludables están en un estado deficitario, que es urgente corregir cuanto antes, ya no solo por la inutilidad al usarlos, sino por la inseguridad que su propio uso en algunos casos genera. Una vieja demanda es dotar al barrio de un área canina. Esta fue una promesa que se le hizo ya en el 2007. Han pasado 14 años y entendemos que va siendo hora de cumplirla. Y esperamos que, bien dentro del marco del Plan de Conservación del entorno de la Torre de Hércules, ahora espacio natural de interés local, o bien como una actuación adicional, se ponga por fin remedio al estado de abandono y suciedad de los solares que rodean las pistas de la torre, zona de los antiguos Talleres 7, así como ordenar de una vez por todas el uso masivo del parking de la torre por las autocaravanas, con la consiguiente reducción de plazas para vecinos y visitantes. Por último, resulta casi inevitable hablar de la necesidad urgente de acciones concretas para mejorar la movilidad. Es un problema serio y visible por cualquiera en el colapso que en las horas punta de entrada hay en las entradas y salidas del barrio, así como una solución rápida para evitar los riesgos que tienen tanto para ciclistas como motoristas circular sobre las antiguas vías del tranvía, poniendo en peligro su integridad física, especialmente en los días de lluvia. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Varela. Polo Grupo Socialista, señora Sobral. Muchas gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todas y a todos.
Señor Varela, nos consta que este barrio presenta muchas carencias de mantenimiento, entre otras cosas, pero muchas de estas deficiencias son producto del escaso mantenimiento y la dejación en los últimos años. Desde que hemos llegado no hemos parado ni un minuto en nuestro afán de que esta ciudad recupere músculo y el tiempo perdido, recogiendo y atendiendo las demandas de los vecinos y vecinas. Señora Faraldo, como ya sabemos, no es la primera vez que se traen aquí mociones, iniciativas y ruegos con respecto al barrio Monte Alto. Más concretamente, en el anterior pleno del mes de marzo, ya tuvimos ocasión de hablar de todas las actuaciones de mantenimiento, renovación y modernización llevadas a cabo durante este mandato para la mejora del barrio de Monte Alto, que asciende a 3.800.000 euros. Casi 4 millones de euros ha invertido este Gobierno en las tareas de mejora realizadas en el barrio de Monte Alto, incluyendo en esta partida la próxima humanización de Alcalde Abella, las mejoras en equipamientos municipales y la reforma del mercado de adormideras. A mayores, se reformará el mercado de Monte Alto, que de forma indiscutible tendrá un importante efecto positivo en todo el barrio. Señora Cameán, está a punto de salir la licitación, con lo cual en breve lo tendremos. Porque, señora Faraldo, y ya aprovechando que menciona usted al sociólogo urbano Robert Park, decirle que en la base del espíritu de este Gobierno está la concepción de que toda política de inversión de recursos a la hora de crear barrio y ciudad tiene un retorno positivo en forma de contribución a la calidad de vida de las personas que la habitan. Y esa búsqueda de la mejora de calidad de vida para nuestros conciudadanos y conciudadanas ha sido, es y será siempre la columna vertebral sobre la que asienta cualquier línea o plan estratégico que esta alcaldesa y su Gobierno tengan a bien desarrollar. Por lo tanto, con respecto a la cuestión concreta del Campo de Marte, aprovecho para informarle que, además de acometer de forma inmediata el acondicionamiento de los elementos que nos señala en su exposición, desde el área de Medio Ambiente se está diseñando un proyecto de recuperación integral del parque. También comunicarle que se hace un mantenimiento anual del vallado de la pista de patinaje de Adormideras. Si bien es cierto, la valla es antigua y se están planteando desde el área de deportes la sustitución de la misma por una más moderna. Sobre la pista cubierta de petanca, hay conversaciones constantes con el club, desde donde ya están buscando diversas opciones para su posible ubicación. Y ya para finalizar, le agradecemos el traslado de estas demandas para así ponerle solución a la mayor celeridad y de la mejor manera posible, de la misma forma que agradecemos a las vecinas y vecinos que nos hagan llegar sus necesidades y sugerencias para así incorporarlas a la agenda de actuaciones para mejorar la calidad urbana y, por ende, la calidad de vida, sin ninguna excepción, de todos los ciudadanos y ciudadanas. Para este alcalde y su Gobierno, todos los barrios que conforman esta ciudad resaltan precisamente por su excepcionalidad y diferente personalidad, por su defensa de unos intereses específicos, pero sin olvidar una identidad común de igualdad y libertad sobre la que cimentar la idea de una ciudad moderna, tolerante e inclusiva como es A Coruña. Como no puede ser de otra manera, votaremos a favor de su moción de seguir haciendo ciudad de forma constructiva entre todas y todos. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Sobral. Señora Faraldo, constaban dúas enmendas, entendo que acepta a da Marea Atlántica e a incorpora e rexeita do Partido Popular. Polo tanto, procederemos á votación, en primeiro lugar, da enmenda do Partido Popular e, caso de non prosperar en esta, será votada a moción xa coa enmenda da Marea incorporada. Votos a favor da enmenda do Partido Popular. Claudia no está votando. Sí. Pero claro, vamos a ver. 10. A ver, manteñan a man arriba. 4, 2, 6, 16. Sí, no, o señor Lema vexo ben, tranquilos. 17. Ben. Votos en contra. Moitas grazas. Queda aprobada a emenda. Ben. Remata o turno
Da señora Faraldo, pasamos xa ás mocións do BNG. A primeira, moción sobre o incremento dos abusos bancarios contra persoas consumidoras e deterioro dos servizos financeiros. Hai 3 enmendas. Unha de adición da concelleira non adscrita, señora Faraldo, unha de adición da Marea Atlántica e outra de substitución do Partido Popular. Señor Jorquera, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, un saúdo a todas e todos e un saúdo en particular aos distintos colectivos que se manifestaron en María Pita, traballadores da Albada, representantes da Plataforma en Defensa do Tren e do Movemento Galego en Defensa das Pensións. Nesta moción propoñemos a adopción dunha serie de medidas ante o incremento dos abusos bancarios e o deterioro dos servizos financeiros en Galiza. Algo que é consecuencia, en boa medida, do proceso de concentración e centralización bancaria que está creando unha situación de auténtico oligopolio. Demasiado grande para deixalo caer. Foi unha das frases máis repetidas na crise financeira de 2008 para xustificar que os Estados acodisen ao rescate dos grandes bancos polas consecuencias sistémicas devastadoras para a economía que tería a súa creba. Porén, optouse por un modelo que, lonxe de blindarse contra eses riscos, o que fixo foi ampliálos. E as consecuencias son múltiples. Mentre os cidadáns sufrimos os recortes, o propio Banco de España dá por perdidos máis de 42.000 millóns de euros do rescate bancario. E estes días coñecimos que a débeda pública incrementouse até o 120% do PIB porque o Eurostat obriga a traspasar ao Estado 35.000 millóns dos pasivos da Sareb. Un proceso de concentración e centralización que acentúa o desvencellamento do sector financiero das necesidades da nosa economía productiva, incrementando as dificultades de consecución de crédito. En Galiza, por exemplo, sabémolo ben, estamos na cola na ratio entre os aforros depositados nos bancos e o crédito concedido, é dicir, unha parte importante do noso aforro drénase fora en vez de ser reinvestido no país. Un proceso que tamén ten consecuencias en termos de destrucción de emprego. Pensemos en ir máis lonxe no impacto que tivo na cidade da Coruña, unha cidade que era a capital financiera de Galiza, sede, entre outras, de Caixa Galicia, o Banco Pastor ou o Banco Gallego, entidades que, como peóns dun xogo de xadrez, foron comestas unha a unha para alimentar a raíña e o rei. Entre as consecuencias está tamén a exclusión do acceso a servizos financeiros básicos de amplos sectores da poboación, concellos que ficaron sen unha soa oficina bancaria ou persoas maiores que son convidadas a través de campañas publicitarias totalmente desafortunadas a facer as súas xestións en Internet e consecuencias, finalmente, en forma de crecentes abusos bancarios. No medio do estado de alarma, a banca incrementaba de forma sustancial as súas comisións e mudaba as condicións provocando numerosas protestas. Nos primeiros meses de 2021 estamos vendo como diversas entidades volven a incrementar as comisións. Nestes meses de pandemia, as entidades pecharon oficinas definitivo ou temporalmente en lugar de ampliar en horarios e persoal por mor da crise sanitaria, ou, contradecindo as normas da competencia, pactaron horarios de caixa obrigando as persoas usuarias a ir nas primeiras horas da mañá. Razóns todas elas que fundamentan as medidas que propoñemos nesta moción. Remato dicindo que aceptamos a incorporación dos puntos que propoñen nas súas respectivas emendas tanto a concelleira Isabel Faraldo como Marea Atlántica, pois entendemos que complementan a nosa moción, pero non a emenda do PP que altera sustancialmente o que propón a moción do BNG. Por as razóns expresadas, solicitamos o voto favorável a esta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Señora Faraldo, seu turno. Bueno, adianto xa que imos a votar a favor desta moción e agradezo, ademais, a incorporación da nosa emenda. Quen pode estar en contra dos postulados que nelas se establecen? Os acordos que se propugnan arrancarían un cae de caixón, porque é doado estar de acordo coa declaración de principios que se desprende. Instar a frear abusos, instar a evitar a deslocalización, instar a campañas de información sobre a vulneración de dereitos, expresar o apoio aos traballadores e traballadoras da banca, pero tamén imos votar sabendo, con pragmatismo puro, que nada do que hoxe votemos nesta moción vai cambiar mañá a realidade dos que sofren os abusos da banca. A situación exixe máis que instar ou apoiar.
Son moitas as persoas que teñen unha conta bancaria por obriga, pura e dura. O procedemento para o cobro de pensións, de nóminas, de rentas de inclusión, realízase impepinablemente a través da banca que, conocedora desta situación, impón unhas cláusulas abusivas ás que sabe que poucos clientes poden renunciar. Como moito, denunciar co escaso marxe de éxito que ata a día de hoxe isto está tendo. Ao longo do mes de xaneiro e febreiro, as persoas pensionistas recibiron unha carta do seu banco Caixa indicándolles nunha linguaxe pouco clara as comisións que lles ian a cobrar ao longo do 2021. Comisións que, paradóxicamente, aumentan se os ingresos diminúen. Agora, outra trampa. Como a clientela máis nova deixaba o banco, algunhas entidades empezaron a ofrecer contas online sin comisións. A sabendas de que pensionistas, persoas de baixa capacidade económica, residentes en zonas rurais na súa maioría, non poden optar a esta modalidade ou por falta de recursos, ou por problemas de cobertura, ou pola fenda digital. É dicir, o abuso supérase a sí mesmo, pois se centra nas persoas máis débiles, desfavorecidas, máis vulnerables. E as comisións van máis aló do mantemento dunha conta. Outros conceptos adoitan ser, ás veces, comisións encubertas. Facer un ingreso en ventanilla, dispoñer de efectivo en outra oficina do mesmo banco no que tes a conta, facer unha transferencia, domiciliar recibos, emisión de tarxetas, ingreso de cheques, uso de caixeiros que non son da entidade, descubertos da conta. Como di o mantra, a banca sempre gana. E quen paga o precio máis alto? Pois que menos ten. Xa non falamos da imposición de horarios para pagar recibos ou facer ingresos, ou a cantidade de aldeas, barriadas, urbanizacións que non dispoñen de oficinas bancarias. Claro que é urxente a regularización, regular as comisións e outras mordidas bancarias, así como os dereitos das persoas usuarias das entidades que, na maior parte dos casos, o son porque se lles exixe selo. Pero este partido, se queremos de verdade xogalo, ten outro campo, o Parlamento Español, onde nós, como primeira acción, acabamos de presentar unha iniciativa para frear as comisións relativas ás retiradas de efectivo nos caixeiros. Ao tempo, estamos traballando en cuestións completas, pero desde unha perspectiva global. Nin que decir que apostamos sin complexos, sin dubidalo, por unha banca pública. Europa non pon impedimentos. Alemania, Francia, Italia, Países Baixos, países nórdicos, incluso Suíza ten banca pública. Existiría incluso unha infraestructura de punto de partida, correos e antiga caixa postal. As forzas que aquí estamos e alí estamos, temos que ser quen, se hoxe votamos que sí, de levar onde procede este tema, alí onde realmente pódese revertir cunha regulación axeitada, é dicir, no Congreso. Nós hoxe votaremos sí, pero sabendo que con esta moción ben intencionada, non cabe dúda, mañán e pasado, nada verá cambiado. Un saúdo para a xente de Modepén en defensa das pensións. Moitas grazas, señora Faraldo. Pola Marea Atlántica, señora Cameán. Sí, moitísimas grazas. Dende a Marea Atlántica imos a votar a favor, por suposto, desta moción que nos parece completamente pertinente. Agradecemos que se incorpore tamén a nosa emenda. Votaremos a favor da emenda da concelleira Isabel Faraldo e imos votar en contra da emenda do Partido Popular porque, ademais, estamos rotundamente en desacordo co segundo punto, que a Xunta siga facendo o que non está a facer, porque non está a facer nada neste ámbito, non? Ben, pois 13 anos despois do crack de 2008, da grande crise financiera, seguimos aquí loitando contra os abusos das entidades financeiras, non, dos bancos. Recordemos que se entregou, sacamos dos nosos bolsillos millóns e millóns de euros para salvar os bancos con unha cantidade que en este momento aínda non nos devolveron e con unha cantidade que ademais implicou recortes nos nosos dereitos sociais e implicou tamén pois que moitas persoas no Estado español teñan unha situación de vida moito máis precaria. Ese custe social vendéronnos dende os bancos que iba a ter unha solución, que iban a reestructurar os seus servicios financeiros e que iban, de alguma maneira, a solucionar a desfeita ocasionada, non esquezamos, por eles mesmos, polas propias entidades financeiras. Ben, esta reestructuración, que significou? Significou deixar de dar créditos ás familias, despidos de traballadoras, peches de sucursais e exclusión dos servicios financeiros.
Isto é o que nos ofreceu a banca. Pero, ademais disto, eu quero que falemos non só dos custos económicos, que seguramente o Partido Popular nos fale en detalle dos custes económicos. Eu quero falar dos custes sociais que tivo todo isto. Quero falar dos aforros de vida perdidos de moitas persoas. Das loitas interminables nos tribunais. Do desgaste físico e psicolóxico que tivo que implicar todo isto para moitas persoas. Dos desafiuzamentos. Quero que falemos hoxe aquí de todo isto. E miren, ante unha situación así, ante unha situación dramática, ante a que calquera administración e calquera representante público debería ter en conta que é unha obriga e un deber atopar solucións, no seu momento non só non se fixo, é que se mirou directamente para outro lado. E como se estaba mirando para outro lado, a xente non lle quedou máis remedio que organizarse. E a raíz desa organización xurdiron diversas plataformas. Algúnas seguro que non son. A plataforma contra os abusos bancarios, a plataforma de afectados polas hipotecas, a plataforma dos afectados polas preferentes. E eu creo que xa é hora de facer un pouco de xustiza, axudar a quen está nunha situación pois que é froito dun abuso das entidades bancarias, deixar de mirar cara a outro lado, poñernos do seu lado e arrimar o ombro para solucionar esta situación que, como ben se dixo, non só non se solucionou, senón que coa pandemia se intensificou. E aquí na nosa cidade puidemos ver como, unha vez máis, as nosas veciñas do Castrillón ou de Monte Alto tiveron que sair á rúa, tiveron que organizarse para defender os seus dereitos e para non quedar excluídos duns servicios financeiros. Nada máis, imos apoiar esta moción, como xa adiantei. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Cameán. Polo Grupo Popular, señora Peñalosa. Buenos días a todos los presentes y a los que nos siguen a través de streaming. Señor Jorquera, la verdad es que usted siempre tira de manual. Ahora nos pide que apoyemos una moción que sí es idílica, no comisiones bancarias, más oficinas, más horario de apertura, tropieza de bruces con los principios más elementales de la Comunidad Económica Europea. Así son ustedes. Como es conocido, los sistemas financieros se vieron muy afectados por la crisis que vivimos a partir del 2008. Pero estos problemas no fueron exclusivos de Galicia. La reestructuración del sistema financiero, los procesos de consolidación de entidades y la reformulación del negocio bancario es un hecho generalizado y global. El propio Banco Central Europeo reconoce la desaparición de un 25% de los bancos europeos. El sector bancario estuvo inmerso en un proceso de reestructuración gradual, en la búsqueda de nuevos modelos de negocio ajustados a sus nuevos retos. El nuevo marco regulatorio, los tipos de interés negativos, la digitalización del sector, la resolución de activos dudosos, la entrada de nuevos competidores, entre otros. Galicia se vio fuertemente afectada por este proceso de reestructuración bancaria. Hoy contamos con dos entidades financieras gallegas, con sede en Galicia y con centros de decisión en Galicia y con su actividad y negocio centrado en Galicia. Una de ellas, Abanca, que es líder en el mercado gallego, y la otra, la Caja Rural Gallega. La Xunta de Galicia siempre estuvo, está y estará comprometida con la defensa, dentro de sus competencias, de las entidades financieras de la comunidad autónoma. Desde el Gobierno gallego se apoyan todas las iniciativas encaminadas a mantener entidades financieras radicadas en Galicia, además de defender también los proyectos que, independientemente de cuál sea su origen, creen empleo y riqueza en nuestras tierras. Ante esta situación, las autoridades bancarias insisten en la necesidad de crecimiento, de ganar tamaño y eficacia y de continuar con los procesos de consolidación e integración. El propio vicepresidente del BCE afirmaba que el 90% de los bancos europeos no eran rentables, no cubrían sus costes de capital y recomendaba el proceso de fusión tanto en España como a nivel europeo, aunque reconocía las dificultades para llevarlo a la práctica. A pesar de que es previsible el incremento del grado de concentración bancaria, hay una serie de factores que como ninguna entidad tenga una posición dominante en el mercado. La elevada competencia potencial, el papel de la banca online o la regulación y la supervisión a la que está sometido el sector atenúan los riesgos de los elevados niveles de concentración y facilitan una mayor competencia. La defensa de los consumidores es una iniciativa propia del Partido Popular.
Las posibles prácticas irregulares de cualquier sector están vigiladas por el Instituto Galego de Consumo e da Competencia y tanto el Partido Popular como la Xunta de Galicia apoyan las justas reivindicaciones de los trabajadores de la banca en defensa de sus puestos de trabajo y el mantenimiento de los servicios financieros básicos en todo el territorio gallego. Por ello, proponemos una enmienda de sustitución para colaborar en crear un clima político que ayude a los gallegos y a las empresas a tener un sistema financiero adecuado a nuestras necesidades. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Peñalosa. Polo Grupo Socialista, señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Bo día. Señor Jorquera, anunciarlle o noso voto favorable a esta moción. Evidentemente, a estea financiera que surdiu da crisis do 2008 non ten nada que ver co mundo que existía antes. É certo que en España hoxe non só desapareceron as caixas de aforro na súa meirande parte, senón que tamén entidades pequenas e medianas, moitas delas centenarias e consideradas ata fai ben pouco, ata máis dunha década, empresas sólidas e de futuro, pois teñen tamén desaparecido, non? E é certo que a banca padece na última década unha transformación radical, transformación que ten que ver non só co reequilibrio financeiro surdido da última gran crise, senón tamén coa implantación do modelo digital que hoxe rixe tamén neste sector, se cadra seguramente con máis forza que noutros. Isto non debe de servir de xustificación, si de contextualización. Creo que son dous parámetros ben diferentes, non? Agora ben, en Galicia houve cambios importantes a partir do 2008. No que nos atinxe a nos vimos desaparecer entidades como Caixa Galicia ou Banco Pastor, noutro tempo emblemas do músculo financiero de Galicia e, por que non decilo, da propia capitalidade financiera desta cidade. Hai novos actores nun escenario ben distinto e é fácil coincidir con vostedes en que a concentración, en termos xerais, nunca é unha boa solución para atender as demandas dos cidadáns, é dicir, canta menos competencia hai, a reducción da competencia non soe traer algo bo. A existencia de un abano de servicios ben diferenciado sería moi positivo e non que fose máis restringido como que está a suceder. Creo que non deberíamos de entrar en debates que eu creo que son bastante obvios. Os bancos son empresas e buscan obter o seu beneficio, pero non é menos certo que son compañías, empresas moi especiais, dado que xestionan os aforros e os ingresos de todos os cidadáns, tanto nas administracións públicas como no plano privado. Por lo tanto, teñen tamén un indudable carácter de servizo público. E por que non decilo? Nun tempo no que se fala da responsabilidade social, pois tamén, por que non falar diso con respecto aos servicios que se prestan os servicios bancarios, non os servicios financeiros. O papel do Estado, no meu punto de vista, ten que ser o de buscar un xusto equilibrio entre o interese privado e o servicio público. Nun marco como o actual, penso que o papel do Estado neste caso é relevante. Tamén o do ámbito autonómico, é dicir, os gobernos autonómicos teñen capacidade suficiente para incidir nese mercado e primar aquelas entidades que ofrecen mellores servicios, que fomentan a creación ou, polo menos, conservación de emprego de calidade. A situación é complexa. A iniciativa parecenos ben. Remato dicindo que o exemplo é o que tomou o propio Concello. Hai unha nova ordenanza, por exemplo, que permite ao Concello ingresar un 50% máis do que se ingresaba polos usos dos caixeiros, é dicir, que non só son declaracións, sino que cando nos toca gobernar tomamos algunhas decisións, pero é evidente que non é no marco local onde se vai a reestruturar o sector bancario, o que non impide que se tomen decisións e que se tomen decisións sendo sensibles e sendo conscientes de que son servicios que se lle prestan ao conxunto da población, máis alá de que sexan empresas privadas. Por lo tanto, creo que hai que traballar na dirección que se apunta. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Aceptadas as enmendas de adición, tanto da concelleira non adscrita como da Marea Atlántica, resta a emenda do Partido Popular que será votada en primeiro lugar. De non prosperar, se votará a moción coas enmendas xa incorporadas. Votos a favor da emenda do Partido Popular.
Votos en contra. Abstencións. É imposible. De verdade que non sei que xes pasa hoxe coas votacións. Que non sei o que votaron. Contaste? Repetimos. A ver, un momento. Un momento. Señor Jorquera, dixen ben, aceptou a emenda de Isabel Faraldo e aceptou a emenda da Marea. E a do PP non. Entón, daquela, se vota primeiro a emenda do PP. Si non prospera, se vota a moción coas emendas incorporadas. Ata aquí estamos. Ben, preparados? Vale, vamos. Votos a favor da emenda do Partido Popular. Ben. Votos en contra. Ben, moitas grazas. Queda rexeitada a emenda. Votos a favor da moción. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada a moción. Segunda moción do BNG sobre o barrio das Flores, na que hai unha transacción coa emenda de adición presentada polo Partido Popular. Por lo tanto, se acepta e a emenda de sustitución e adición da Marea Atlántica non se acepta. Si se acepta. Non. Que non son contradictorias, alcaldesa. Entón, xa anuncio que aceptamos a incorporación da emenda da Marea Atlántica, porque realmente o que modifica é o primeiro punto e logo é engádega dun novo punto. E chegamos a unha transacción co Partido Popular. Daquela non hai enmendas que votar nesta moción. Claro. Adiante, claro. Gracias a Dios. Señor Jorquera, ten a palabra. Moitas grazas. Nesta moción propoñamos a adopción dunha serie de medidas relativas ao barrio das Flores, un dos barrios máis singulares da nosa cidade, dotado ademais dun forte sentimento de pertenza e identidade. Este barrio foi construído na década dos 60 para dar solución ás dificultades de acceso á vivenda, dividido en 5 unidades veciñais organizadas en torno a un grande corredor verde central e distintos equipamentos e espazos comunitarios. No seu momento foi un destacado expoñente dun urbanismo moderno e innovador e dunha concepción social e funcional do urbanismo e da arquitectura. Participaron no seu deseño arquitectos do prestixio de Fernández Albalat ou José Antonio Corrales, 2 veces Premio Nacional de Arquitectura. Porén, co paso dos anos, a falla de consideración cara ao barrio, a súa estigmatización por algúns como un gueto, a falta de investimento público e de mantemento sumiron o barrio das Flores nun proceso de degradación e abandono. O barrio precisa dun plan de rehabilitación integral que o recupere e poña en valor, mellorando as súas condicións de accesibilidade e habitabilidade, rehabilitando vivendas, recuperando zonas verdes e espazos públicos e acompañando estes obxectivos de outras medidas dirixidas á súa revitalización. Sabemos nese sentido que o Concello ven de contratar asistencia técnica para redactar o seu plan director, aledámonos de que se retome este proxecto e pedimos que sexa elaborado en diálogo coa veciñanza que é a que coñece de primeira man as necesidades e carencias do barrio. Porén, en tanto este plan non sexa unha realidade, son necesarias actuacións que melloren no curto prazo os servizos e a calidade do espazo público e, con iso, a calidade de vida de veciñas e veciños. É un barrio con graves problemas de accesibilidade, cheo de escaleiras para salvar os desniveis do terreo ou para acceder aos distintos edificios e interconectalos entre sí. Trátase dun problema grave se temos en conta que un barrio habitado por moita xente maior. A iso hai que sumar o déficit de mantemento de prazas, rúas, parques e xardíns. É tamén un barrio que padece unha clara infradotación de equipamentos,
Pese a que no seu momento o barrio das Flores foi concebido como un barrio autónomo, con servizos e equipamentos propios, boa parte dos equipamentos existentes dentro do barrio ou na súa contorna prestan servizo ao conxunto da cidade e non atenden as necesidades específicas do barrio. Nunha recente visita ao barrio, na que tivemos a oportunidade de falar con representantes de plataformas veciñais, tivemos a oportunidade de constatar de primeira man estas e outras carencias que son as que motivan as propostas que formulamos na parte resolutiva da moción. Estas son as razóns que fundamentan a moción. Como dixemos ao principio, aceptamos a emenda presentada pola Marea Atlántica que entendemos que complementa as propostas contidas na moción orixinal e chegamos a unha transacción co Grupo Popular. Pero sobre esta transacción quixera facer un breve comentario. Na visita que cursamos ao barrio das Flores, o que nos transmitiron as veciñas e os veciños é que no barrio das Flores non hai un problema de ocupacións. Houbo un problema puntual cos ocupantes dunha vivenda que estaba total e absolutamente abandonada, froito dun problema de convivencia motivado por comportamentos de carácter incívico. Por tanto, non negamos que ante situacións deste tipo teña que haber protocolos de actuación por parte do Concello. Pero, dende o punto de vista do BNG, o problema das ocupacións non pode ser abordado só desde unha perspectiva punitiva. Hai que ter presente de que existe un problema de vivenda e, polo tanto, é necesario impulsar políticas que aseguren que o dereito á vivenda non sexa simplemente un dereito nominal recollido na Constitución, sino que sexa un dereito efectivo. Por lo tanto, consideramos imprescindible acompañar ese protocolo de políticas públicas que garantan realmente o acceso á vivenda. Por a nosa banda, nada máis, e moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para a señora Faraldo. Grazas, señora alcaldesa. Bueno. Véñense a este pleno 3 mocións de melloras de barrios, non? As que afectan e xa foron aprobadas a Monte Alto, as do barrio das Flores e as que presentará de seguido o PP con relación ao barrio de San Pedro de Visma. Para nós é moi fácil votar sí a todo, porque ademais é a base da nosa aposta pola política municipal. A mellora dos barrios é o que beneficia a veciñanza frente a unhas políticas de maior concentración ou centralización, entendida esta como centro urbano da política municipal. Cando unha lee unha moción como esta, o primeiro que se lle ven á cabeza é quen se vai a negar ás melloras que propón, que soe ser unha resposta moi recurrente desta concelleira non escrita, porque cando de barrios se trata, non ten para nós relevancia nin as siglas, nin os cores, nin as bandeiras, sino as carencias que se detectan e as solucións que se aportan. Por tanto, xa adelanto que imos votar que sí. Sobre todo no que compete ao primeiro punto de desenvolver un plan de rehabilitación integral elaborado en diálogo coa veciñanza, o que nos parece que xa non tiña que ir a unha moción, sino que son principios básicos que rixen a calqueira goberno municipal. Pero, dito isto, temos tamén que poñer o acento en algo que vimos apreciando nos escasos meses que levamos de percorrido da nosa representación municipal. Se as mocións se aproban, mocións como estas, de melloras de barrios, se aproban sen prazos de acometida nin de execución, parécenos que poden acabar convertidas en papel mollado. Pode que esteamos equivocadas, o gallá. Pero as obras no barrio, que sería ideal para non xenerar expectativas que logo se frustren por outra banda, comprometernos responsablemente cunhos prazas e con unhas datas. É dicir, calendarizar a fin de poder facer no seu tempo o seguimento oportuno de si cumplimos con esa moción ou non. Porque, senón, descúlpese o meu atrevimento, pode chegar a parecer un canto ao sol. En todo caso, xa dixen, vou votar que sí. Sinto, señor Jorquera, que, máis despois de escoitarlle o discurso, que se acepte o termo ocupación ilegal na emenda, porque xa comentamos, creemos que trátase de demonizar, estigmatizar unha situación puntual que, ademais, no caso do barrio das Flores, quedou moi claro que non era unha cuestión
tan da ocupación da vivenda como de problemas de civismo. En todo caso, insisto, o noso voto vai a ser favorable. Moitas grazas, señora Faraldo. Pola Marea Atlántica. Sí. Señora Delso. Sí, bo día. Non sei se me escoita ben. Sí? Non está... Non se lle escoita, señora Delso. Pode activar o audio. Está activado. Non se lle escoita. Hola? Hola, hola. Non. Hola. O audio teño activado. Non, agarde un momento. A ver se pode falar a señora Martínez Zacón, a ver se o problema é seu ou é de aquí. Señora Martínez Zacón. Vale. Sí. Hola, buenos días. ¿Me Nada, escucháis? Pois tampouco se lle escoita. Está claro que noso Hola. problema... Hola, hola, hola. Sí. Señora Delso, imos suspender 5 minutos para arreglar o problema de sonido no salón de plenos. Moitas grazas. Solicito, por favor, asistencia técnica para solventar este problema. Moitas grazas. Poden saír se queren estes 5 minutos.
Ben, pois estábamos co barrio das Flores. Señora Delso, solventada a incidencia, o seu turno. Ben, moitas grazas. Bo día a todas as compañeiras e compañeiros de corporación, traballadores municipais, ao equipo técnico que fai posible o correcto desenvolvemento deste pleno. Se mo permite, señora alcaldesa, pídolle que traten de resolver os problemas técnicos que en cada pleno existen co sistema telemático, que eu sei que os técnicos fan un estupendo traballo, pero se dan conta o problema é sempre o mesmo e é que non chega o son as pantallas do salón de plenos. En todo caso, tamén saudar a todos os profesionais dos medios de comunicación, as persoas que estades no salón de plenos e a todas as persoas que estades seguindo este pleno a través do streaming. Falamos efectivamente nesta moción do barrio das Flores, un dos barrios máis interesantes da Coruña, dende o punto de vista urbanístico. Un barrio que foi concebido como unha peza completa, un barrio autónomo, con servizos e equipamentos propios dentro do paradigma do movemento moderno e o funcionalismo predominantes durante a década dos 60 e 70. A través do concepto de unidade veciñal, o barrio mostra unha segregación radical entre o espazo rodado e o espazo peonil. O proxecto foi de 5 unidades veciñais de 400 vivendas cada unha. Cada unha destas 5 unidades dispóñense alrededor dun espazo central no que se sitúan as principais dotacións, equipamentos e zonas verdes, sendo, por certo, un dos barrios con maior superficie verde da cidade. E destas unidades veciñais, a unidade veciñal número 3 de José Antonio Corrales é considerada un dos mellores expoñentes do movemento moderno en España. Esta configuración urbana dotou o barrio dun claro e recoñecible perfil urbano que xerou unha notable identidade para a veciñanza do barrio. Sen embargo, na súa dimensión física e construída, o barrio presenta necesidades significativas, en particular con respecto aos campos de accesibilidade e da habitabilidade das vivendas. A topografía, con unha forte pendente leste-oeste, foi resolta mediante escaleiras. Supón a existencia dunha gran parte de itinerarios peonís e incluso accesos a vivendas que non son accesibles. Canto ás vivendas, a edificación precisa tamén dunha labor de rehabilitación importante, en particular da súa envolvente e da súa eficiencia enerxética. Ademais, moitas edificacións residenciais presentan problemas de accesibilidade tamén no interior ao non contar con ascensores. Coñecedores de todas estas necesidades e das demandas recurrentes da veciñanza e das entidades do barrio, no pasado mandato, o Goberno da Marea Atlántica estableceu como prioridade para o barrio das Flores a redacción dun plan director que contase, como non podía ser de outra maneira, coa participación do tecido social do barrio e que servise como un documento de planificación das intervencións no barrio a futuro, así como para a realización de obras que mellorasen e que melloren o día a día, xunto coa conservación e posta en valor das cualidades arquitectónicas e urbanas deste barrio. Tendo en conta que como xa se dixo e sen o comezo, o barrio das Flores é como unha das mellores propostas arquitectónicas de vivenda social en España, calquera intervención no mesmo ha de abordarse de maneira integral, aunando a mellora da habitabilidade e o respeto tamén ao patrimonio construído. Os pregos necesarios para a redacción deste plan director quedaron listos para a súa licitación e contratación antes das eleccións municipais que tiveron lugar en maio de 2019. Sen embargo, a licitación non se activou ata máis dun ano despois, agosto de 2020. Unha licitación por un importe de 177.726,39 euros e un prazo de execución de 15 meses. Esta licitación adxudicouse en decembro do ano pasado. Falaba antes a señora Faraldo na súa intervención de prazos. Claro que tiña plazos este plan director, como digo, os pregos quedaron listos para a súa licitación. Sen embargo, en case 2 anos de mandato, tardouse máis dun ano. Este goberno municipal, o goberno municipal da señora Rei, tardou máis dun ano en licitar o plan director. Non se sabe canto tardarán en executalo, pero o certo é que levan 4 meses dende a adxudicación e todo segue como se nada. O barrio das Flores segue agardando. E que se tivesen cumplido os prazos, se tivese publicada a licitación despois das eleccións en xuño de 2019, ese plan director xa estaría feito e as intervencións que o barrio precisa deberían estar xa iniciadas.
Entendemos, digamos, que por toda esta cuestión dos prazos, pois o Bloque Nacionalista pois esquecese, digamos, a mención ao plan director na moción, de aí a nosa emenda, non? Que fai mención explícita a que se axilice a execución deste plan director que, como digo, xa está adxudicado. Agradecemos que se acepte a emenda e, evidentemente, votaremos a favor. Moitas grazas, señora Delso. Polo Grupo Popular, señora Gutiérrez. Gracias, alcaldesa. En primer lugar, buenos días a todas las personas que asisten al Pleno y a los que nos siguen telemáticamente. No es una buena noticia volver a traer a Pleno el barrio de las Flores. Y no lo es porque después de las repetidas mociones, preguntas, ruegos que se han sucedido sobre este barrio a lo largo de los meses, esta nueva moción no es más que un indicativo de la apatía y la indiferencia con la que el Gobierno local recibe las demandas de sus ciudadanos. Es curioso observar con qué diligencia se vota a favor unánimemente de las diferentes propuestas de mejora sobre este y otros barrios, de las visitas y recorridos que hacemos unos y otros en compañía de sus vecinos, que confían ante tal desvelo por parte de los concejales de este ayuntamiento que finalmente alguien, el gobernante del concello se supone, determine llevar a la práctica todas, muchas, varias, alguna de sus demandas. En realidad, pero la realidad es mucho más cruda que los buenos deseos. Al final, todo ello se resume en buena voluntad por parte de la oposición en cuanto a inventariar las necesidades más o menos oportunas de los vecinos, la indolencia y el desinterés del Gobierno que determina el cuándo y el cómo se van a ejecutar o no las acciones correspondientes y el permanente sentimiento de desamparo y abandono de los residentes. Si no me falla la memoria, la última vez que se ha traído a Pleno a este barrio fue en diciembre, 4 meses atrás, ocasión en la que se volvió a solicitar para el barrio un esfuerzo en el mantenimiento de su pavimento. Previamente, en octubre del año pasado, se solicitó un esfuerzo en la conservación y mantenimiento de las zonas verdes, que se ha solventado hace unas semanas, o más bien disfrazado, con un arranque de voluntarismo. La poda de 5 palmeras y la promesa de plantar el doble, es decir, 10. Cantidad que no parece demasiada voluntad para la dimensión de un barrio donde viven más de 4.000 personas. Esto sí, como una acción cosmética y de promoción que forma parte de la campaña publicitaria de este Gobierno. Y de esta manera vamos yendo hacia atrás en el tiempo, recordando peticiones previas como las plazas de aparcamiento para personas con discapacidad en un barrio repleto de entidades sociales cuyos usuarios tienen importantes limitaciones, o la renovación y mantenimiento de la zona Canin. Y lo más reciente, que aún sacude los medios de comunicación, la ocupación ilegal, a la cual se han tenido que enfrentar los vecinos, hartos de tener que convivir con esta situación, mientras el Gobierno permanece de perfil para no tener que decantarse por ninguna facción. Analizando el resultado de todas estas peticiones realizadas en los últimos 2 años, el saldo no parece muy favorable a la gestión del Gobierno municipal. Dicho todo esto, me gratifica que por parte de la oposición no se olviden las múltiples solicitudes de los vecinos y que de forma recalcitrante volvemos a traer al Pleno. Este grupo municipal reconoce la necesidad de diseñar un plan de rehabilitación de esta joya urbanística, que actualmente forma parte, cómo no, de ese mapa del olvido ya tan manido en los plenos. Solo cabe esperar que, a fuerza de insistir y escuchar las reclamaciones de los grupos y vecinos, el Gobierno opte, sin necesidad de llegar al periodo electoral, claro está, por la gestión ordenada de las demandas, que para no perder la costumbre se reduce a 3, inversión, mantenimiento y actividades para su revitalización. Por todo lo dicho, votaremos a favor de la moción. Gracias. Muchas gracias, señora Gutiérrez. Por el Grupo Socialista, señora Sobral. Gracias, señora alcaldesa. Me gustaría agradecer tanto al BNG como a la Asociación de Vecinos del Barrio de las Flores, con los que hemos estado reunidos en varias ocasiones y además mantenemos un contacto fluido y regular, que nos trasladen sus demandas y sugerencias con respecto a uno de los espacios más singulares en cuanto a moderna y funcional planificación urbana con los que contamos en la ciudad. Una de las líneas estratégicas de esta alcaldesa y de su Gobierno tiene que ver con repensar la ciudad y actuar sobre ella para mejorar su habitabilidad y así estar preparados para afrontar los retos, demandas y desafíos que trae aparejada la vida en las ciudades del futuro.
Y este Gobierno tiene muy claro que ese impacto positivo de las políticas públicas del siglo XXI pasa ineludiblemente por cuestiones como la eficiencia energética, las zonas verdes, los senderos peatonales, la movilidad sostenible, la mejora de las viviendas y su entorno o la dotación de equipamientos asistenciales. Por esto mismo, somos conscientes de que la estrategia de actuación institucional para el barrio de Las Flores tiene que ver con un plan de rehabilitación integral que ya tenemos incorporado en nuestra agenda. Una apuesta clara de esta alcaldesa y de su Gobierno municipal para actualizar y revitalizar el barrio, siempre consensuado con sus vecinas y vecinos, por supuesto, para llevar a cabo esa rehabilitación de viviendas, recuperación de zonas verdes y valorar la posibilidad de dotación de más equipamientos y servicios. Y mientras ultima la redacción de este plan integral para el barrio de Las Flores, que ya está licitado y en marcha, este Gobierno municipal no se ha olvidado en ningún momento de efectuar los procesos de mantenimiento y renovación para el barrio, poniendo solución a las deficiencias detectadas y que nos trasladan los vecinos. Sirvan como ejemplo la limpieza exhaustiva y profunda realizada en todo el barrio. No solamente fue podar unas palmeras, señora, desde el área de medio ambiente, con eliminación de malas hierbas y desbroces. Las próximas e inminentes mejoras de accesibilidad que se llevarán a cabo en las calles Castaños y Pinos. También está en marcha un proyecto de ajardinamiento que se hará en realidad en breve junto a la solicitada renovación de las áreas caninas. A petición vecinal, se ha contactado con los responsables de la colonia felina para que mantengan una supervisión más constante y eficiente sobre la población de gatos del barrio. No quisiera finalizar sin antes decir que desde el mismo momento en el que hemos formado Gobierno, advertimos la situación de emergencia y falta de mantenimiento en el que se encontraba una buena parte de los barrios de nuestra ciudad después de estos últimos años. Y por eso mismo nos estamos volcando para que puedan volver a ser espacios adecuados para la interacción y convivencia de las coruñesas y coruñeses y así recuperar calidad de vida. Espacios comunes, zonas verdes, el impulso de equipamientos y servicios públicos y el restablecimiento del dinamismo urbano y vital que esta ciudad y sus ciudadanos se merecen. Por todo ello, votaremos a favor de la moción presentada por el BNG, porque este es un Gobierno de acción, ejecutivo y transformador que solamente vela por unos intereses, los comunes, los de todos y todas las ciudadanas, sin ninguna excepción. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Sobral. Procedemos á votación desta moción. Votos a favor da mesma. Moitas grazas a todos. Queda aprobada por unanimidade. Terceira e última moción das presentadas polo Bloque Nacionalista Galego sobre o ferrocarril. Constan dúas enmendas, unha de modificación de dona Isabel Faraldo e outra de adición da Marea Atlántica. Señora Beira. Sí, grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, aclaro, a emenda da Marea Atlántica aceptámola e a da concelleira Isabel Faraldo non explicarei máis adiante o porqué. No Estado español, nas áreas de Avilés, Xixón, Ubieu, Santander, Bilbo, Donosti, Zaragoza, Xirona, Tarragona, Barcelona, Madrid, Valencia, Murcia, Alacant, Sevilla, Málaga ou Cádiz contan con servizo ferroviario de proximidade. Pero Galiza aínda non conta con ese servizo e, por non contar, non conta nin con servizos ferroviarios que unan as súas cidades de maneira áxil. Entre esas cidades atópanse a Coruña e Ferrol, cunha área urbana de máis de 500.000 habitantes cuxa infraestrutura leva sen actualizarse desde a súa inauguración no século XIX, que obriga a inverter a marcha en Betanzos sin festa e que retrasa o tempo de percorrido. O certo é que este tempo de percorrido, xunto coa falta de frecuencias, disuaden os seus potenciais usuarios e usuarias, que o mellor quererían utilizar efectivamente o ferrocarril, pero que casi calquera outro servizo de transporte e medio de transporte é máis áxil do que o tren. O ferrocarril é un dos medios de transporte que poderían mudar o modelo de mobilidade da nosa área urbana até Ferrol. Unha área que adoece de medios de transporte alternativos ao tráfico rodado. Hoxe en día, a xente desta área obrigadamente ten que realizar os seus desprazamentos desde os seus domicilios até os seus lugares de traballo
en vehículo privado ou, como moito, en autobús. Dous medios que contribúen a saturar as vías de entrada de ambas cidades. Desde hai anos, o Bloque Nacionalista Galego ven demandando o investimento nunha obra de bypass en Betanzos sin Festa, que supoña unha diminución dos tempos de percorrido, así como o aumento dos servizos para seren útiles como medio de transporte alternativo. Esta obra, que en algunha ocasión foi recollida nos orzamentos xerais do Estado, non chegou nunca a concretarse pola falta de compromisos dos sucesivos gobernos centrais. Conxuntamente, veñen reclamándose uns servizos de proximidade que permitan os desplazamentos entre as vilas intermedias, do mesmo xeito que, como dicía, existen noutras áreas do Estado. E malia que durante anos sucesivos, desde 2011, apareceu nos orzamentos xerais do Estado o epígrafe do estudo de implantación dos servizos de proximidade para a nosa área, o certo é que este estudo nunca chegou a realizarse. E polos anos nos que apareceu nos orzamentos xerais do Estado, ben podía tratarse hoxe en día dun estudo enciclopédico. Pero a pandemia da COVID, aínda por riba, foi utilizada como excusa para o Goberno do Estado para reducir aínda máis estes servizos ferroviarios entre a Coruña e Ferrol. En principio, temporalmente, coa excusa do estado de alarma, pero que se veñen mantendo aínda hoxe en día, pese a retomarse a vida habitual, escolar, universitaria e tamén laboral. Renfe anunciara, polo tanto, que se irían recuperando moitos destes servizos en setembro, pero iso nunca chegou a acontecer. Polo tanto, Galiza, e nomeadamente a área da Coruña e Ferrol, precisamos non só recuperar as frecuencias perdidas nos últimos meses, senón tamén contar cunha infraestructura ferroviaria para a mobilidade persoal, mas tamén de mercadorías propia do século XXI que contribúa ao noso desenvolvemento económico, a nosa cohesión social e tamén territorial. E debemos reclamalo, efectivamente, goberne quen goberne no Estado, e tamén reclamamos nesta moción que se transfiran unha vez que se faga e se corrixa a deficiencia histórica con Galiza e coa Coruña e con Ferrol e dos servizos ferroviarios e da infraestructura ferroviaria, que se transfiran as competencias en materia de xestión da media distancia e dos servizos de cercanías á Xunta de Galiza, porque o Estatuto así o permite e porque creemos que así, como noutras zonas do Estado tamén están transferidas, se pode facer unha mellor xestión dos servizos ferroviarios. Ese é o motivo polo que rexeitamos a emenda da señora Isabel Faraldo. Moitas grazas, señora Beira. Señora Faraldo, o seu turno. Grazas. Con respecto a esta moción, varias cuestións que temos que antepoñer. Bueno, sinceramente creemos que se trae a este pleno unha pirueta excesiva, con perdón, pois a moción é máis propia do Parlamento galego, onde o BNG ten representación suficiente como para poder facer unha oposición cunha visibilidade que parece que non está a ter, ou no Congreso, onde estes puntos terían máis forza e razón de ser, creemos, que neste pleno. Con toda a legitimidade que con isto non lle negamos. Nese sentido, permítaseme resaltar, porque é a miña obriga, que o Grupo Parlamentar Confederal Unidas Podemos, Galicia en Común, veu de presentar nesta e noutras legislaturas diversas iniciativas no sentido do que aquí se expón, para a recuperación de maneira urxente dos servizos ferroviarios suprimidos por motivo da crise financiera, iniciativas e emendas aos proxectos dos presupostos xerais do Estado para a modernización da liña Coruña-Ferrol e o bypass de Betanzos sin Festa. Iniciativas e emendas aos proxectos dos presupostos xerais do Estado para o desenvolvemento dos servizos de cercanía das áreas metropolitanas da Coruña, Ferrol e de Vigo-Pontevedra. E iniciativas para a mellora da antigua liña FEBE, Ferrocarril de Vía Estreita, que conecta a cornisa cantábrica, o desenvolvemento dunha rede de media distancia que conecte o interior de Galicia coas principales cidades e a saída sur de Vigo e a súa conexión con Portugal, entre outras. Por iso, porque é nese escenario
nesos parlamentos onde vaise dar, onde tense que dar esta batalla. Isto con respecto aos tres primeiros puntos do apartado aos tres primeiros apartados do punto número 1. No que se refire ao apartado 4, sabíamos que iba a haber aí discrepancias, do primeiro punto e ao punto 2 da moción, é aí onde sabíamos que iba a haber discrepancias, suliñar que frente á posición insistente de que sexa unha soa administración a que ostenta as competencias nesta materia, desde Podemos abogamos por un modelo federalista basado na cooperación entre administraciones públicas que dote de maior equilibrio aos niveis estatal, autonómico e local. De non creer no modelo confederado, está seguro o BNG de que vai a ser a Xunta de Feijóo a que xestione mellor o transporte ferroviario? Está convencido de que non cambiaríamos o modelo para peor? Tendo en conta que os custes económicos serían maiores para Galicia, como se financiaría isto? Ademais, na proposta, unha vez máis, se esquece dos entes locais, como en tantas outras propostas de centralismo periférico. Nosa posición basease na cooperación entre as partes en condicións de igualdade, integrando de cheo os concellos na planificación das infraestructuras e nos servicios de transporte, o que permitirá un maior axuste entre os desenvolvementos das necesidades reais da poboación de cada cidade e de cada comarca, porque son os concellos os que teñen maior contacto coa realidade da cidadanía e, sin embargo, os grandes esquecidos. Chegados hasta aquí, e non aceptada a nosa emenda que pretendía unar as forzas que representan as distintas administracións en beneficio da cidadanía, pois vémonos na tesitura de ternos que abster. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Faraldo. Pola Marea Atlántica, señora Delso. Bo día de novo. Falamos agora dun dos elementos fundamentais para a mobilidade sostible na cidade da Coruña e no conxunto da área metropolitana e da comarca, o tren de proximidade. Son demasiados anos, décadas xa, reclamando un tren de proximidade que poda ser digno de tal nome, que conecta a comarca e que conecte a área metropolitana, e no que a liña Coruña-Ferrol sexa modernizada e mellorando tempos e frecuencias para así aumentar o número de usuarios. Non ao contrario do que leva pasando todo este tempo, no que só se fala da alta velocidade que nunca chega, mentres se deixan esmorecer as liñas de proximidade que serían as que darían un servizo e contribuirían, por certo, a fixar poboación e a loitar, entre outras cousas, cos problemas demográficos da comarca e que agora están tan en boga. Os argumentos para a defensa do tren de proximidade para a cidade e a súa área metropolitana son de sentido común. A plataforma en defensa do tren a Coruñas Mariñas leva anos organizando accións e viaxes reivindicativas para poñer unha e outra vez o asunto na axenda política. Aproveito para agradecer dende aquí o seu traballo constante nesta reivindicación. Como decía, os argumentos para a defensa do tren de proximidade son de sentido común, mentres os únicos responsables que non parecen entendelo son as administracións directamente competentes, non? Neste caso, evidentemente, o Estado, pero tamén a Xunta de Galicia. Mentres, nos debates parlamentarios, nunha e noutra administración sucédense promesas de distinta índole, pero que agora, a verdade, non se traducen en consignacións orzamentarias nin en decisións técnicas e políticas concretas que podan atender materialmente a situación. Compre lembrar a pírrica inversión ao respecto nos últimos orzamentos xerais do Estado, nos que, por certo, este grupo municipal plantexou unha inversión de canto menos 10 millóns de euros destinados á mellora das conexións ferroviarias da Coruña, cos que acelerar a construción dese famoso bypass de Piadela e avanzar na creación dun verdadeiro servizo de proximidade para a cidade e a súa área metropolitana. Chama a atención que ningún dos representantes galegos nas distintas cámaras, nin tampouco do grupo propoñente desta moción, chegase a plantexar nin tan sequera esa cuantía, as emendas nos últimos orzamentos xerais do Estado. Está claro que o tren é o transporte público máis rápido, máis eficiente, máis barato e con menor impacto ambiental, pero é preciso investir nel. Contar con un tren de proximidade mudaría a mobilidade da comarca de maneira radical e contribuiría, como dixen, a fixar poboación e atender aos problemas demográficos.
estamos de acordo coa moción, votamos en falla unha mención explícita, por exemplo, a necesidade de incluir dentro das demandas do tren de proximidade o transporte tamén dende a estación de San Diego no marco da reordenación dos peirados interiores, así como tamén que o Goberno municipal da Coruña amose públicamente o seu apoio e, sobre todo, que estableza dunha maneira decidida a prioridade do tren de proximidade na axenda política como un elemento fundamental para a mobilidade sostible en toda a área metropolitana. Propuxemos unha emenda neste sentido, agradecemos ao BNG que acepte e votaremos a favor, máis nada. Moitas grazas, señora alcaldesa. Dende o Partido Popular xa temos demandado no pasado o impulso e modernización da conexión ferroviaria entre a Coruña e Ferrol para dar mellores prestacións e servicios máis útiles, eficientes e competitivos. Nese sentido, o Goberno da Xunta solicitou ao Ministerio de Fomento unha planificación estratégica que, segundo os seus estudios, multiplicaría por 17 a ocupación da liña. O Goberno galego xa trasladou esta demanda ao Goberno central, tanto presidido por Mariano Rajoy como presidido por Pedro Sánchez. O Goberno de Mariano Rajoy comprometeu 500.000 euros para os estudos do bypass de Infesta en Betanzos. Parece ser que o ano pasado, en xuño do pasado ano, xa se vai a facer a avaliación ambiental deste estudio. O Goberno de Mariano Rajoy tamén aportou 4 millóns de euros para a mellora da liña nos orzamentos xerais do Estado nos anos 17, 18 e 19. Con respecto ao Goberno de Pedro Sánchez, decir que no primeiro encontro entre o presidente da Xunta e o entón recén elexido presidente Sánchez, en xullo de 2018, un dos asuntos abordados foi precisamente a modernización desta liña, e xa non soubemos máis. A mobilidade metropolitana é un dos retos máis importantes a resolver, posto que as cidades están a crecer fora dos seus límites municipais e iso tamén pasa coas cidades de A Coruña e de Ferrol. Hai un consenso técnico xeral en que a solución para a mobilidade metropolitana está no ferrocarril, combinado con outros medios de transporte públicos. A Xunta puxo en marcha un ambicioso plan de transporte metropolitano en autobús, conectando as urbes de Coruña e Ferrol con frecuencias adecuadas e tarifas ventaxosas. Estamos de acordo co que se manifesta na moción respecto ao estado no que se atopa esta infraestructura, que además se ve moi condicionada polas características do seu trazado, moi sinuoso, con radios de xiro complicados, con fortes pendentes, que fai que o tempo do percorrido chegue a durar hasta 1 hora e 20 minutos. Evidentemente, é necesario unha implicación de todas as administracións, local, autonómica e do Goberno central para atopar unha solución máis adecuada para que esta conexión ferroviaria cumpla as expectativas de dúas cidades que son os polos tractores dun área de máis de 500.000 habitantes. É tamén un feito constatable que, na actualidade, o servicio que se presta non cumple as expectativas dos usuarios, polo que os trens que circulan entre ambas cidades non deixaron de perder usuarios. A vista destes datos é evidente a necesidade de investimentos para ter un servicio de calidade, primeiro para os cidadáns, pero non menos importante para o servicio de mercadorías. Estamos a falar de dúas cidades con 2 portos exteriores e ningún deles dispón de conexión ferroviaria. Queremos recordar o compromiso do protocolo de abril do 2018 entre a Xunta e o Ministerio de Fomento, onde se achegaba donde se daban 140 millóns de euros para o acceso ferroviario a Punta Langosteira. Tamén queremos facer fincapé noutras melloras das comunicacións ferroviarias coa nosa cidade. Temos instado a mellora nas frecuencias na liña Coruña-Lugo e a modernización da liña Lugo-Orense a través de Monforte, que tamén é do noso interese polo que afectaría principalmente ao tráfico de mercadorías. Tal é así que o Goberno do Partido Popular acordou coa Xunta darlle prioridade á modernización da liña Lugo-Ourense por Monforte, comprometendo un investimento de máis de 1.000 millóns de euros. Coa chegada de Pedro Sánchez, pois tampouco soubemos máis hasta o proxecto de orzamentos do ano 2019, que priorizou o corredor mediterráneo sobre o corredor atlántico, 1,5 millóns de kilómetros a este último e nada menos que 18 millóns de kilómetros ao primeiro. Grazas de novo, señor Ábalos. Hai uns días, a Conselleira de Infraestructuras denunciaba os recortes de Adif neste corredor ferroviario, renunciando a alta velocidade e reducindo o investimento á mitade, non respetando os compromisos adquiridos en 2018. Casualmente, onte, a Conselleira de Infraestructuras anunciaba en Ferrol que a Xunta solicitou ante a Unión Europea a incorporación da cidade ao corredor atlántico e, ademais, que compartía o obxectivo de reducir á metade o tempo de viaxe en tren coa Coruña. Podemos alegrarnos de que, polo menos, podese contar coa Xunta de Galicia.
Por suposto, non queremos esquecer a recuperación, como consecuencia da pandemia, dos servicios perdidos e as frecuencias na liña A Coruña-Ferrol, así como no resto das liñas da comunidade autónoma. Señora Faldaldo, vamos a votar a favor da emenda presentada por vostede porque compartimos o que vostede expresa nela e dicirlle ao presidente Feijóo lle tocara xestionar os servicios ferroviarios o faría igual de ben que está a xestionar os servicios de buses metropolitanos. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Deus. Pecha o debate o señor Díaz Villoslada. Sí, nós tamén imos apoiar esta moción do Bloque Nacionalista Galego coas incorporacións que fai da emenda da Marea Atlántica. Creemos que é unha moción ben acaída, porque ainda que os concellos non temos competencias en materia ferroviarias directas, sí que é unha sede apropiada para formular mocións e iniciativas que sí que afectan a conectividade da cidade e a conectividade, neste caso, da cidade con Ferrol e coa área e con Ferrolterra, non? E en ese sentido, só un inciso inicial, el señor Deus, sempre que falan, parece que non teñen gobernado nin en materia portuaria nin en materia ferroviaria en Madrid. Hai casi pouco tempo que estiveron gobernando casi 8 anos, quer dicir, non se pode facer ese exercicio de amnesia de forma sistemática. Digo que ven a queira tamén porque, como sabemos, e un dos temas que formula a emenda de Marea Atlántica, que concordamos tamén con ela, a alcaldesa da Coruña e o alcalde de Ferrol presentaron precisamente o pasado 17 de marzo en Ferrol o estudio que elaborou por encargo de Iso Atlántico o profesor desta universidade, o profesor Bugarín, precisamente para buscar alternativas en prol dunha mellor conexión ferroviaria da Coruña con Ferrol. Quer dicir que ese posicionamento claro do Goberno municipal, da alcaldesa da Coruña e do alcalde de Ferrol é público e notorio. Señora Faraldo, sí que tamén entendemos que non poda prosperar a moción. Primeiro, porque a emenda que presentaron a moción do BNG, primeiro porque carga, de alguna forma, nas competencias locais, cuestións que trascenden moitísimo as posibilidades e recursos das entidades locais, e segundo, porque obvian os sistemas de transferencias propio deste sistema de autonomías ou de calquera sistema federal. Incluso cos maiores graos de federalización existentes é necesario garantir a distribución de competencias. Na distribución de competencias se solicita transferencia cos necesarios mecanismos interadministrativos de cooperación. Hai varios datos importantes nese estudio de Iso Atlántico que supoño que tiveron a ocasión de estudiar que son elocuentes da imposibilidade de que a conexión ferroviaria sexa competitiva con outros modos de transporte, porque, como vemos nos cadros comparativos, os servicios a Coruña-Ferrol en ferrocarril de media distancia son únicamente 3 ao día, recorren 68,9 kilómetros, tardan 1,17 minutos e teñen unha velocidade comercial de 54 kilómetros por hora. Claro, ir por un autobús en autopista hai 15 servicios diarios, recorren 52,7 kilómetros e tardan 45 minutos. Ir en automóvil particular por autopista son 53 kilómetros e 43 minutos. É dicir, calquera sistema de transporte non pode ser nunca competitivo con estas, non digo que velocidades, sino con estas frecuencias e con estes tempos de duración. Como tamén se recolle neste estudio, que é importante coñecelo, se establece como nos cadernos do Arquivo Histórico Ferroviario, esta liña é un dos tendidos máis difíciles dos ferrocarrís en toda España. Hai 81 curvas, só 21 superan os 300 metros de radio, 15 rampas e pendentes con unha gradiente casi constante de 20 milésimas. A vía ferroviaria ten unha tendencia claramente decrecente, 49.000 usuarios ao ano, é dicir, 16 viaxeiros por circulación e só un 8,3 de viaxeiros recurrentes. Por iso, o estudio presenta alternativas, unha opción primeira que únicamente se circunscribe a modificar o bypass de Infesta, aforraría únicamente 10 minutos prácticamente de tempo de viaxe, e unha segunda opción que tamén se traballa, que é traballar con parámetros de Iso Atlántico para unha mellor corrección entre as áreas urbanas ou que conectar ferroviariamente toda a rexión urbana da Coruña de Ferrol. Un ferrocarril que unas cidades desta rexión urbana da Coruña de Ferrol entre sí e co exterior como un espacio competitivo a nivel autonómico estatal
contribuindo á integración urbana e completando o papel que ten xugado, efectivamente, a prolongación da autoestrada do Atlántico durante este século, sería moi importante frente a esta imaxe actual de dúas cidades con estrategias que podan parecer a veces funcionais e territoriais diferentes. Remato porque sí que consideramos que é necesario traballar de cara a un novo trazado entre Uses e Betanzos, é necesario permitir liberar a línea que sigue actualmente o borde da ría do Burgo e do río Mero, tanto de pasaxeiros como de mercadorías de ámbito estatal e regional, e convertir ese borde da ría nunha conexión ferroviaria únicamente de proximidade. Creo que, polo manifestado por todos os grupos políticos, temos un convencemento da necesidade de apostar por unha mellor conexión ferroviaria tanto con Lugo que, sobre todo, neste caso, con Ferrol, a ver se é certo que entre todos os grupos políticos, cando nos toca gobernar en diferentes institucións e estamentos, conseguimos impulsar esta mellor conexión ferroviaria con Ferrolterra. Máis nada, gracias. Moitas grazas, señor Villoslada. Aceptouse a emenda de adición da Marea Atlántica, non así a da concelleira non adscrita, señora Faraldo, que será votada en primeiro lugar. Votos a favor da emenda presentada por dona Isabel Faraldo. Votos en contra. Moitas grazas, queda rexeitada. Votos a favor da moción. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Ben, pois queda aprobada a moción. Remata aquí a quenda do Bloque Nacionalista Galego coas súas mocións. Facemos unha pausa, retomamos ás 15:45 coas mocións da Marea Atlántica. Moitas grazas.